Ben, boa tarde a todas e a todos. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación de data 30 de novembro de 2021. Señor secretario, ten a palabra. Bueno, boa noite a todos e a todas. No primeiro lugar temos a aprobación se procede do borrador da acta da sesión anterior. Punto seguinte. O punto seguinte é dar conta de decretos de alcaldía e asuntos varios. Punto seguinte. O punto terceiro é a aprobación definitiva do texto dos estatutos polo que debe rexerse a Mancomunidade das Mariñas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Boas tardes a todas e a todos. Ben, alá polo ano 2000 creábase o Consorcio das Mariñas que tiña como obxectivo xestionar de forma conxunta os residuos sólidos urbanos e se lle foron engadindo máis servicios ao longo da súa vida, como foi o servizo de lacería ou asesoramento dentro dos servicios sociais. Os concellos que conformaron alá por ese ano 2000 o ente do consorcio eran Abegondo, Arteixo, Bergondo, Betanzos, Cambre, Carral, Culleredo, Oleiros e Sada. Como é coñecido por todos e por todas, no ano 2013 muda a lei que rexía este tipo de consorcios, créase a Lei de Racionalización das Administracións Locais e, polo tanto, estes consorcios teñese que convertir en mancomunidades. Así pois, nos meses de febreiro e marzo do ano 2015, os concellos que conforman o consorcio acordaron iniciar os trámites necesarios para constituir esta nova mancomunidade. No mes de setembro do ano 2015 e posteriormente, en xullo de 2016, celebráronse asambleas do consorcio para aprobar estes estatutos de forma inicial, asambleas que foron anuladas a primeira pola intención do Concello de Arteixo de abandonar o consorcio e a segunda, de xullo de 2017, por ese abandono efectivo do dito concello. Novamente, a finais do ano 2019 se retomou esta transformación e os concellos fomos requeridos para volver a iniciar os trámites para a transformación de mancomunidade e se recordan os concelleiros e as concelleiras que conforman esta corporación, en xaneiro do ano 2020 o noso concello, nunha sesión plenaria, aprobou este trámite inicial. Logo desta aprobación, alá por outubro do ano 2020, a Asamblea do Consorcio aprobou de forma inicial os estatutos nesa asamblea que tivo lugar no Paraninfo da Universidade da Coruña. Foron expostos públicamente e no período de alegacións presentáronse varias e en base aos informes xurídicos foron aceptadas, estimáronse varias delas. Enviouse o texto xa modificado á Dirección Xeral da Administración Local, que foi aprobado, pero realizou varias suxestións. Estas suxestións, en base aos informes técnicos, foron aprobadas e, a maiores tamén, os concellos de Oleiros e Carral engadiron varias suxestións. Así, en setembro do ano 2021, do ano en curso, a xestora do consorcio aprobou o texto provisional dos estatutos. Polo tanto, estamos no mesmo momento no que quedou paralizada naquel momento por todos estes motivos a aprobación. Logo deste acordo da xestora, tanto a Secretaría Municipal como a Intervención Municipal informaron de forma favorable os estatutos. A Secretaría Municipal, concretamente no mes de setembro do ano en curso, e a Intervención Municipal no mes de outubro, polo que se propón ao pleno desta corporación o acordo das seguintes propostas. Perdón, que vamos a dar lectura. Aprobar definitivamente o texto consensuado dos estatutos polo que se debe de rexer a Mancomunidade das Mariñas, integrar o Concello de Betanzos como membro de feito de dereito da Mancomunidade das Mariñas e, terceiro, remitir certificado deste acordo ao Consorcio das Mariñas e a Dirección Xeral da Administración Local da Xunta de Galicia. Para que teña efecto esta aprobación definitiva, todos os plenos das corporacións dos concellos que conforman o consorcio teñen que aprobar de forma definitiva nos seus plenos e por maioría absoluta estes estatutos que, reitero, recolléronse gran parte desas alegacións en base ao informe xurídico da Secretaría do Consorcio que
a ostenta a mesma persoa que ostenta a Secretaría do noso Concello. Nada máis que engadir, e creo que esperemos ao final deste longo recorrido e polo ben da nosa veciñanza sexa xa efectiva definitivamente esta transformación do consorcio en mancomunidade. Moitas gracias e nada máis que engadir nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Moi boa noite a todos e a todas. Ben, como todos os aquí presentes saben, ao longo dos anos no Menega vimos amosando sempre a nosa postura a este respecto. Creemos firmemente en que a opción de mancomunar os servizos é a opción máis positiva, pois debería contribuir a ofrecer servizos económicamente máis vantaxosos para a veciñanza e tamén os servizos de mellor funcionamento para todos nós. O problema é que a veciñanza de Betanzos non ten esta percepción a día de hoxe dos servizos que nos ofrece o consorcio que imos liquidar é a mancomunidade nacente. Todo o contrario, este funcionamento non se cuestiona. Ademais, nos novos estatutos é para nós un problema. Por tanto, o paso a mancomunidade non nos vai garantir o fundamental, que é un servizo de calidade a un prezo competitivo para toda a veciñanza de Betanzos e dos outros concellos que forman parte deste novo ente nacente. Porén, como xa temos manifestado en numerosas ocasións, a cuestión que máis nos preocupa destes novos estatutos é a da transparencia. Para nós, o consorcio era un organismo opaco, escuro, e mesmo de dubidoso matiz cariz democrático. Ese problema non se vai solucionar cos novos estatutos na mancomunidade. Na práctica segue a ser un órgano opaco en que só se teñen poder de decisión os gobernos de cada un dos concellos que forman parte deles e non a totalidade da veciñanza, que está representada a través das diferentes corporacións e dos diferentes plenos dos concellos que integran o consorcio integrarán a mancomunidade. Si se fala dunha xuntanza anual, non obstante unha xuntanza que non tería capacidade decisoria, senón simplemente informativa. Por tanto, como non é o modelo que nos defendemos, a pesar de que creemos que Betanzos debe mancomunar servizos coa súa comarca natural, coa comarca das Mariñas, e como este servizo, este organismo que a día de hoxe non nos está a garantir que se cumpra un servizo de calidade, non cumpre as nosas expectativas nin democráticas, nin de funcionamento, todo isto vai nos levar a absternos nesta cuestión. Moitas grazas e nada máis nesta intervención. Moitas grazas, voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa, e boa noite a todas e a todos. Bueno, como decía tamén o portavoz socialista, despois dunha longa travesía para chegar á conversión do que era o antigo consorcio das Mariñas en mancomunidade, e chea de obstáculos tamén ao longo de todos estes anos, pues, obviamente estamos prácticamente xa no final deste escenario. A nosa postura vai ser, como ven sendo habitual cando debatíamos sobre este tema, non? Sí que estamos de acordo, vemos que é beneficioso e ventaxoso sempre para un concello mancomunar servicios, o decía tamén a portavoz nacionalista, é importante. Así se demostrou durante moitos anos a través do consorcio, aínda que ten habido críticas, tamén este grupo, en certas ocasións, tamén o BNG, se non recordo mal, criticábamos mellorar ou correxir aquelas deficiencias, sobre todo ese servicio que afectaba tanto, non, que era o servicio de lixo, de recollida de lixo en Betanzos, para intentar mellorarlo. Non obstante, estamos completamente de acordo en que mancomunar servicios é o máis beneficioso e ventaxoso, desde logo, para o noso concello. O noso sentido de voto, como non pode ser de outra maneira, vai ser favorable, e si, pedirlles desde o Grupo Popular que a partir de ahora que entremos nesta nova figura de mancomunidade non deixen de presionar a través da representación que ten esta corporación na mancomunidade das Mariñas, a través do Goberno Municipal, non deixen de presionar e traballar para correxir aquelas posibles deficiencias e intentar mellorar o servicio de recollida de lixo, que é certo que moitas veces, como decía ao principio, amosou certas deficiencias e temos que traballar por melloralo o máximo posible. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, voceiro do Grupo de Goberno. Sí, brevemente, sobre estas manifestacións realizadas por ambos os dous portavoces sobre os servicios, evidentemente que todo é mellorable, e así dende o Concello, cada vez que se detecta unha deficiencia no día a día, así se lle traslada e así se lle require ao consorcio que adote as medidas pertinentes para realizar as melloras necesarias, como tamén se realiza a través da nosa alcaldesa en todas as xuntanzas que se manteñen no ente
consorcial ven a través da actual xestora ou da anterior presidencia. Sobre o asunto do precio competitivo, evidente que facía referencia a voceira do BNG, evidentemente que todos loitamos polo que o prezo sexa o menor posible, pero aquí temos dúas alternativas, ou ir a unha alternativa bastante máis barata, que é Sogama, polo tanto, ir a modelo de incineración, ou continuar co modelo Nostián, evidentemente, mellorando a situación da planta de tratamento a través do reciclaxe, polo tanto, o precio non pode ser o mesmo. Entendemos que hai que buscar un punto intermedio entre precio e xestión e cuidado do noso medio ambiente, e iso é o que a nosa alcaldesa defende de forma continuada. E o que si non quería deixar pasar son as calificacións de organismo opaco, que non cumpre as expectativas democráticas. Non vou parafrasear ao dedillo esa frase do expresidente Rajoy, pero está claro que son os veciños e as veciñas os que elixen aos alcaldes e as alcaldesas, e a nosa alcaldesa está representando a todos os veciños e a todas as veciñas de Betanzos, loitando porque o servicio que se empresta en Betanzos sexa o mellor posible, sin ter en conta, evidentemente, a ideoloxía ou a pertenencia política destes veciños. Polo tanto, de que é un órgano que non cumpre cas expectativas democráticas ou que é un organismo opaco, dende este grupo de goberno e dende o Partido Socialista de Galicia non o compartimos nin o máis mínimo. É a representación que ten o consorcio, a representación que se lle deu ao inicio, e entendemos que a través da nosa alcaldesa todos os veciños e todas as veciñas de Betanzos están representados e representadas, como así o están tamén no resto dos concellos que conforman o consorcio. Nada máis que engadir e agradecer a quen facilitou que se aprobase este acordo por maioría absoluta. Moitas grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, a respecto da cuestión do precio que menciona o voceiro do equipo do goberno, obviamente non imos defender o modelo Sogama, porque é un modelo que é sumamente negativo para a xestión dos residuos dos galegos e das galegas. A incineración do lixo non pode ser o modelo que se utilice para a xestión destes residuos. Nos consideramos que o obxectivo do consorcio debe ser sempre ofrecer os mellores servizos ao mellor prezo para a cidadanía. Non imos discutir a cuestión do prezo, porque non é algo que podemos valorar sen informes técnicos, mas desde logo a cuestión do servizo é cuestionable, como vostede mesmo recoñece. É dicir, hai carencias que son notables, que son coñecidas por todos. Isto supoño que se pon todo de parte por parte deste goberno para melloralas, pero sí é certo que a cidadanía percibe no seu día a día que o servizo de recollida do lixo é bastante deficitario e hai moitas cuestións que se poderían mellorar. E non me pode negar ese aspecto tampouco. A respecto da transparencia, pode ser unha cuestión opinable, mas o que nos consideramos é que se debería dar conta en todas as sesións plenarias cando hai reunións, cando hai xuntanzas do consorcio, se debería dar contas ao pleno, que é o órgano de representación de toda a veciñanza deste concello, do que sucede nesas reunións e do que se decide e as decisións que se toman nesas reunións. Nada máis que engadir, simplemente reiterar o sentido do noso voto, que vai ser a abstención. Graciñas. Voceiro popular. Brevemente, insistir un pouco no que decía a portavoz nacionalista. Obviamente o sistema que temos está demostrado que era o que mellor funciona dentro da elección que fixo no seu momento o consorcio. Evidentemente temos esa tarifa de precio, pero o que si exiximos, que é o que me refería na primeira intervención, é que tendo esta tarificación de precio, obviamente que os servicios sea o de maior calidade e o de maior efectividade. Todos somos coñecedores, o goberno municipal tamén xa o dicía na primeira intervención, de que sempre houve moita queixa respecto a este servicio e moitas deficiencias. Entonces, aproveitando que se converte ahora en mancomunidade, vai seguir unha figura diferente, pero prácticamente o mismo, pero sí que sigan insistindo, neste caso, a través da alcaldesa, que é a representación desta corporación, deste concello, dentro deste órgano, que sí que insistan e traballen para mellorar na medida do posible e corrixir esas deficiencias dentro deste servicio. Reiterar, obviamente, a postura favorable. Moitas grazas. Antes de proceder á votación deste punto,
quería facer varias puntualizacións. En primeiro lugar, lévase moito tempo traballando nesta transformación. Estamos nese punto en que os 8 concellos que agora conformamos o consorcio debemos aprobar en sesión plenaria por maioría absoluta, como se decía, estes novos estatutos, e esperemos que así sexa, porque ese é o camiño que entendemos que debe ser o da transformación do consorcio en mancomunidade, porque ademais a legislación así nolo exixe. Dito eso, o tema do servizo de recollida de lixo é evidentemente a máxima preocupación dos 8 concellos, ben sexa como consorcio, ben sexa como mancomunidade. Non é o tema que estamos a debater. Pero evidentemente o representante ou a representante do Concello de Betanzos no consorcio ten que velar porque o servizo sexa da maior calidade e a un precio o mellor posible, evidentemente. E así é, dende logo, por parte de todos os concellos. E o que quero deixar claro é que cando unha persoa de calquera goberno, non só do Concello de Betanzos, acude a un pleno do consorcio representando a un concello, non vai en representación de ningún grupo político. Vai en representación dos seus veciños e veciñas. En representación do concello ao que representa. En ningún caso, en ningún, podo falar por min e polo resto. En ningún caso en representación de ningún grupo político. Eso que quede claro. Pero ben, evidentemente, a nosa función e o noso obxectivo é que se presten os servizos que ata o de agora se prestaban a través do consorcio e eu entendo que poden aumentarse os servizos mancomunados. O obxectivo é que se presten nas mellores condicións posibles e ao mellor precio posible. E si é certo que o servizo de recollida de lixo é mellorable, ten deficiencias. Xa falamos nesta sesión plenaria en varias ocasións e é así. E pasa en todos os concellos e neso se está a traballar e a trasladar continuamente á xerencia do consorcio, continuamente, por parte da alcaldía, por parte do delegado do servizo e por parte de todos os concellos. Señor secretario, que se someta a votación. Vale. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Ben, pois este punto queda aprobado co voto favorable do Partido Socialista e do Partido Popular e a abstención do Bloque Nacionalista Galego. Punto seguinte. O punto cuarto é... Bueno, Daniel Pereiro Cachaza solicita, tendo por presentado este escrito, se admita a renuncia a compatibilidade recoñecida. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, moi brevemente, alá polo ano 2004, o asesor xurídico deste Concello solicitou unha compatibilidade para exercer unha actividade profesional no ámbito privado e fora do seu horario de traballo habitual. Debido a que esa actividade privada cesou, na actualidade o dito funcionario solicitou renunciar á dita compatibilidade outorgada polo Pleno no mes de xaneiro de 2004. Polo tanto, propónse ao Pleno da Corporación aceptar a renuncia presentada por Daniel Pereiro Cachaza respecto da compatibilidade para o exercicio dunha actividade privada recoñecida con data 28 de xaneiro de 2004 e, segundo notificar o interesado, presente acordo xunto cos recursos pertinentes. Voceira nacionalista. Moitas grazas. Bueno, brevísimamente, trátase dunha cuestión regulamentaria, non ten ningún tipo de repercusións económicas, por tanto, non imos entrar en ningún tipo de debate, simplemente imos abster e facilitar que esta cuestión se aprobe.
Moitas grazas, voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, nada que obxetar, obviamente. No seu momento se lle concedeu esa compatibilidade, hoxe cesa nesa actividade fora da administración local, e obviamente, pois nada que obxetar. Nada máis. Algo que engadir? Pois que se someta a votación. Votos en Bueno, contra. nada que engadir ninguno. Perdón. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Pois este punto apróbase co voto favorable do Partido Socialista e do Partido Popular e a abstención do Bloque Nacionalista Galego. Punto seguinte. O punto seguinte, o punto quinto, prórroga do contrato de xestión do Servicio Público Municipal de Abastecemento e Saneamento do Concello de Betanzos. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, o actual contrato de xestión do Servicio de Abastecemento e Saneamento de Auga do noso Concello adxudicause a Mercantil Viacua logo dun acordo plenario do Concello formalizado un documento administrativo o día 16 de decembro do ano 1971. Onde o dito contrato tiña unha duración inicial de 10 anos, prorrogables por iguais períodos até o máximo legal permitido. Así pois, en marzo de 1986 prorrogouse por 10 anos máis, posteriormente, en maio de 1992 prorrogouse ata o 16 de decembro do 2006, en maio do 97 prorrogouse ata o 16 de decembro do ano 2020 e o 15 de decembro do ano 2020 prorrogouse ata o 16 de decembro deste ano 2021. Logo desta última prórroga, o 5 de marzo de 2021, iniciouse un expediente de contratación menor de servicios para a contratación do anteproxecto de explotación do Servicio de Abastecemento de Auga Potable, Saneamento, Depuración e o seu regulamento. O día 19 de marzo de 2021, o Concello remitiu 3 invitacións nas que se solicitaban ofertas económicas a 3 mercantís con experiencia neste tipo de servicios. Posteriormente, estas empresas presentaron mediante o registro do Concello as súas ofertas e o Departamento de Intervención do Concello realizou unha retención de crédito o día 30 de xuño de 2021 para a redacción do anteproxecto do Servicio de Explotación do Abastecemento de Auga Potable. No mes de xullo deste mesmo ano, a Xunta de Galicia iniciou a execución do Plan Director de Saneamento, documento imprescindible para elaborar un anteproxecto do servicio do que estamos a falar, e así se nos trasladou por parte dos técnicos de Auga de Galicia que o coherente sería esperar a ter finalizado ese Plan Director para iniciar o anteproxecto e a posterior licitación. Así pois, aínda que se avanzou nos traballos previstos e precisos para documentar o novo expediente de licitación mediante a redacción do dito anteproxecto, debido á súa complexidade, principalmente de orixe técnico, existen diversas incertezas nada menores que compre ter resoltas para elaborar a documentación técnica, económica e xurídica do novo servicio. Temos que ter en conta, como citei con anterioridade, que para redactar o anteproxecto do servicio é preciso definir a totalidade das infraestructuras de abastecemento de auga, saneamento e depuración de augas residuais coas súas características principais, que constitúen na actualidade e que constituirán no futuro o servicio municipal obxecto da xestión. Esta detallada definición terá que ser trasladada aos futuros licitadores con alto grado de detalle, así como os requisitos de xestión, de eficiencia e de sustentabilidade que, como titulares dos servizos, exixirán ao novo adxudicatario, en cumprimento da legislación vixente en materia sanitaria, medioambiental e demais legislación vixente, co obxectivo de que os licitadores realicen a súa mellor proposta de xestión. Este anteproxecto definirá con detalle cales son as principais necesidades dos servicios, valorando económicamente estes investimentos que terán que ser executados por parte do Concello ao longo da duración da concesión e, polo tanto, amortizadas polo novo adxudicatario. Neste intre, o novo servicio municipal está en fase de definición e obras, pois as principais instalacións que o compoñen sufrirán cambios integrais de xeito inmediato, variando o 100% das súas características técnicas e, polo tanto, as súas necesidades de xestión, mantemento e custo. Parte desta definición técnica de necesidades e obra posterior será realizada por parte da Xunta de Galicia, estando fora do alcance do Concello de Betanzos, e outra parte terá que ser realizada por parte do Concello con cargo aos seus orzamentos e outras fórmulas de financiamento. Así pois, e resumindo, vemos como na actualidade estáse levando a cabo a construción dunha nova etapa, impulsión e captación, axudicada a fase primeira de ampliación da principal infraestructura de abastecemento en outubro de 2020 pola Xunta de Galicia e que, dende o mes de xullo, atópase paralizada por diversos problemas de carácter técnico que obrigan a realizar unha modificación do proxecto de obra que reducirá as unidades de obra do proxecto orixinal. Esta primeira frase non contemplará a mellora do sistema hidráulico para satisfacer as necesidades futuras de demanda,
pois a ETAP non poderá incrementar o seu caudal de deseño actual de 75 litros por segundo aos 120 litros por segundo requeridos, nin a mellora na capacidade de almacenamento nos depósitos de auga tratada para garantir o abastecemento durante máis de 24 horas día, pero tampouco contemplará aspectos críticos e necesarios como son a reforma de captación no río Mendo, unha nova impulsión, instrumentación e sistemas de control, mellora da desinfección con ozono para adaptar a etapa a nova directiva de augas de consumo ou o tratamento dos lodos xerados pola telexestión. Tamén estamos elaborando un plan director de abastecemento que define as necesidades do servicio de auga na súa totalidade e de acordo ao plan xeral do Concello, dende o presente ata o horizonte de 20-25 anos co obxectivo de prestar un servicio de calidade e garantir a demanda presente e futura. Concretamente, estáse a elaborar un anteproxecto para a fase segunda da ampliación da ETAP, quizáis o traballo máis relevante que debe de formar parte deste plan director por tratarse da infraestructura máis importante do servicio de abastecemento. Este proxecto terá que contemplar todos os aspectos que precisa o sistema de abastecemento na súa etapa e que non serán executados pola Xunta na actuación que se está a realizar na actualidade, tal e como acabo de citar e tal e como se lle trasladou a Xerencia de Augas de Galicia na última comisión de seguimento do convenio asinado para tal fin. A maiores disto, e para completar este plan de abastecemento, o Concello está en fase de execución do plan de emerxencia do servicio, adiantándose no cumprimento da Lei 9/2019 de Augas de Galicia, de medidas de garantía de abastecemento en episodios de seca e situacións de risco sanitario. Este plan definirá como ten que xestionarse o servicio para garantir o recurso, o desenvolvemento das actividades esenciais, a garantía a colectivos vulnerables e, a vez, como se aplica a sustentabilidade sobre o recurso hídrico Río Mendo. Unha vez que se remate esta fase de definición técnica e anteproxecto do novo servicio do ciclo integral da auga, coñecidas as instalacións que queremos licitar e os seus custos de xestión e coñecidas técnicamente as necesidades de investimentos que terá que executar o Concello con fondos propios, poderá executarse o estudio de viabilidade que terá que contemplar con alto grado de detalle a información económica de ingresos e custo do servicio. Mediante o mesmo, o Concello deberá de justificar a viabilidade da concesión obxecto de licitación. E, por último, unha vez definido o anteproxecto e justificado o estudio de viabilidade, será o momento de preparar o resto de documentación da concesión a nivel técnico, económico e xurídico. Será preciso definir as actividades que terá que realizar o novo xestor para xestionar con eficiencia, excelencia, sustentabilidade e responsabilidade o Servicio Municipal do Ciclo Integral da Auga do noso Concello, tratando de definir un modelo transformador por tratarse dun contrato de longa duración e dun servicio esencial de primeira necesidade. Por todo isto, propónse ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, acordar a continuidade do servicio nas mesmas condicións existentes do contrato de xestión do Servicio Público Municipal de Abastecemento e Saneamento do Concello de Betanzos hasta que teña lugar a nova adxudicación e, segundo, dar traslado deste acordo aos interesados e aos distintos servicios administrativos da Corporación. Nada máis que engadir nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas. Ben, vou ir por partes. Primeira cuestión. Temos un contrato de 1971. É dicir, un contrato que nunca saiu a licitación nestes 50 anos, que se di axiña. 50 anos. Algúns non nacéramos, imos ter fillos, teremos netos, e isto sigue sen sair a licitación novamente. O ano pasado, máis ou menos a estas alturas do ano, dixéronnos que ia ser a última prórroga. E aquí estamos, unha vez máis, un ano máis co mesmo tema. Sabíase que o contrato vencía, deixaron ir, non obstante, sen preparar toda a documentación necesaria, sen preparar os informes, sen preparar as cuestións técnicas. Claro, e agora estamos aquí, onde estamos. E temos que facer fronte a unha prórroga máis cun reparo suspensivo. Un reparo suspensivo do servizo de intervención deste Concello. Ben, o argumento é que non estamos nun bon momento para facer fronte a unha nova licitación, porque temos que afrontar cambios legislativos, porque estamos a facer obras no servizo, vale, e que nese sentido nunca vai ser un bon momento, porque por sorte ou por desgraza sempre vai haber cambios legislativos nunha cuestión primordial como é a do servizo de augas, e agardemos que sempre vai haber obras para mellorar este servizo. É dicir, que se estea a facer unha obra na estación de captación non é unha cuestión puntual, porque debe ser algo recorrente se queremos ter un servizo nunhas condicións óptimas e cun mantemento o máis axeitado posible. Segunda cuestión, a cuestión do servizo. Se vostedes falan con calquera veciño ou veciña de Betanzos, valle dicir o mesmo. Este é un servizo que non é eficiente. E non o é polos episodios de auga á volta, polas continuas roturas na rede, polos verquidos, polo prezo en constante aumento. É dicir, a consideración dos veciños a respecto deste servizo non é positivo.
E ollo, estamos a falar dun servizo básico, non un servizo calquero, o servizo de auga, abastecemento e saneamento de auga. Por tanto, e a pregunta é esta, interésanos manter o servizo nesta condición? Queremos prorrogar efectivamente o contrato deste servizo, que é tan deficitario a ollos dos veciños, que son a quen nos debemos? Nos, personalmente, consideramos que non. No BNG non consideramos positivo prorrogar este contrato. E ben, terceira cuestión. No seu momento, a nosa comprometeranse a estudar a viabilidade de outras maneiras de xestionar este servizo de cara a un futuro vencemento do contrato. Entre elas, a modalidade da xestión directa. E non o fixeron. E non o fixeron por un motivo claro, que é que están cómodos con este modelo, con modelo de xestión privada. Un modelo que, por outro lado, favorece o clientelismo. E, en definitiva, para resumir, pola cuestionada legalidade desta prórroga, pola deficiencia do servizo a ollo de todos os veciños e pola defensa que sempre fixemos da xestión directa, votaremos en contra deste punto. Mais nada, moitas grazas. Voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, bueno, vaya primeiro por diante, porque é unha cuestión importante, ou creemos que é importante, que obviamente sería unha irresponsabilidade que se deixara de prestar este servicio. Sería unha clara irresponsabilidade. Vas chegar ao 16 de decembro deste ano e que este servicio non se continuará prestando. Obviamente, non só sería un gran escollo para o Concello de Betanzos, senón o máis importante para os veciños e veciñas de Betanzos, se non continuáramos prestando este servicio. Permítame correxir, creo que decía a portavoz de BNG, creo que o que tratamos hoxe xa non é unha prórroga, porque sería ilegal. Prórroga xa non podemos máis. A última foi a que se adoptou o ano pasado, en diciembre, se non recordo mal, non? Foi en decembro do ano pasado. Esa foi a última prórroga que legalmente podíamos acompañar ou vincular a este contrato que estamos debatindo hoxe, ou que se propón hoxe, pois é a continuidade de seguir prestando este servicio. Obviamente, claro que estamos ante un contrato excesivamente antigo, claro, desde o ano 71, que tuvo varias prórrogas, non? Eu creo que recordar que a última que iba hasta o 20 se fixo no 97, me parece, se fixo no 97, se fixo unha de prorrogar hasta decembro do ano 2020 este servicio. Tamén é certo que xa no ano 2000 o goberno socialista por aquel entonces decía xa que iba a sacar ou iba a intentar sacar xa unha nova licitación para corregir certas deficiencias, certas carencias que tiña este tipo de contrato e actualizalo naquel momento. Isto polo ano 2000. Demais, aparte, desde o Concello se declaraba, se manifestaba que precisamente ao ano seguinte iba a entrar en vigor o Plan Xeneral. Por onde íbamos? Xa, estaba falando do ano 2000, dato anecdótico e histórico. Obviamente, o ano pasado, prácticamente, cando traduxeron a prórroga deste servicio, ou ben vostedes xa sabían que íbamos a chegar a esta situación, e non nos la contaron, claramente, ou ben polo camiño se foron encontrando unha serie de escollos que lles provoca esta situación. Ben, no segundo caso, obviamente estes escollos van a seguir aparecendo, quer dizer, hoxe en día sí que é certo que aquí se nos acompaña pois unha serie de xustificacións, de motivacións pola cual non é recomendable sacar a licitación este contrato. Eu non digo que non sean correctas, todo o contrario, son entendibles, totalmente entendibles. Pero, bueno, cuestións como estas, obviamente, seguramente vamos a ir tendo ao longo dos anos, o que non quita que ten que haber un contrato e cando se dé unha modificación, unha nova lei, pois, obviamente, o mellor sí que en certas cláusulas dun contrato que haxa no seu momento, pois, haxa que ir á modificación. Eu creo que isto, como en máis ocasións, foi sobre golpe de campana, é dicir, chegamos casi ata o límite, É certo que, bueno, pues que obviamente esta corporación, este goberno, conta con unha maioría que sabe que chegado este momento pues non pasa nada, se aproba a prestación deste servicio e seguimos para adiante. Pero, ollo, claro, se esta situación non fora así, é así, evidentemente, pero se non fora así, estaríamos ante un grave problema e me imagino que a xestión anteriormente iba a ser de outra maneira. Eu recordo, xa no ano 2014, unha advertencia, estando de alcalde tamén o señor García, que así tamén o confirmaba, pero o anterior secretario, que había por aquel entonces, insistía moito na cuestión de que había que empezar a traballar xa no proxecto
desa licitación nova que viña encima e que facía falta o tempo. No 16 se volveu a falar deste tema. Quero recordar que fora nunha comisión de urbanismo, salía este tema e se nos advertira de que íbamos tarde, de que había que empezar a traballar. Eu creo que non se colleu a tempo e, obviamente, repito, o ben o ano pasado, cando se levou a se adoptou esta nova prórroga, sabían algo que non nos contaron e xa tiñan proxectado como iba a ser isto, obviamente, pois non xestionaron ben os tempos e se encontraron agora pois con todos estes collos, obviamente, repito, que non son cuestións menores. A nova lei de entrada de auga, da 19, que precisamente por ese tema de seca ten que entrar en vigor, creo que xaneiro e febreiro do 2022, que é sobre o proxecto que estaban, anteproxecto que estaban traballando, que dicía o portavoz socialista, que hai unha serie de plans directores, unha espera polas obras que se están realizando na etapa, etcétera, etcétera. Quer dizer, son esas cuestións que non son menores, obviamente, pero que o que nos arroxa todo isto é que non se xestionou cos tempos correctos. Ese é o que nós entendemos. Volvo ás primeiras palabras da miña primeira intervención. Sería unha irresponsabilidade frenar a prestación ou a continuidade da prestación deste servicio. Non vou entrar en debate de xestión directa ou xestión indirecta, xa o temos debatido en moitas ocasións. É certo que o ano pasado, precisamente, polo mes de decembro, o portavoz socialista sí que se comprometía a facer ese estudio. Creo que era unha petición, ademais, que demandara xa en varias ocasións o Bloque Nacionalista, e creo que ata que ven tamén me parece nun punto hoxe algo similar, se non é o mismo. E, obviamente, pois eso non se produxo, non? Entón, referíndome a esas palabras de responsabilidade, o Grupo Popular, neste caso, non vai pasar da abstención. De momento nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Ben, sobre algúns apuntamentos que fun recollendo respecto á intervención dos voceiros dos grupos da oposición. Efectivamente, non estamos ante unha prórroga do servicio, estamos ante unha continuidade do servizo, e tal como se recolle no informe da asesoría xurídica motivado sobre o reparo que fai a intervención, estamos ante un servicio básico e, polo tanto, a continuidade que se está a acordar ten todo o viso legal. Sobre as palabras do voceiro do Partido Popular, que decía si o sabíamos o ano pasado e ocultamos algún dato, nada máis lonxe da realidade. Si fósemos coñecedores de todos estes escollos que se viron no mes de xuño, evidentemente non íamos a acordar fai un ano unha prórroga por un ano cando podíamos naquel momento aprobar unha continuidade do servicio hasta a nova licitación e aforrarnos o trámite de hoxe. Polo tanto, naquel momento entendíamos que se podía licitar o servicio e así no mes de marzo se iniciou un proceso de contrato menor para realizar ese anteproxecto do servizo, que sería o documento inicial para, a continuación, facer ese cálculo económico de canto suporía xestionar o servicio e publicar os pregos que rexerían a contratación. E, efectivamente, anunciaba este voceiro que nese anteproxecto do servicio era donde se ia a definir que era mellor se unha contratación mediante unha licitación ou unha xestión directa nese anteproxecto. E ese anteproxecto acabo de incidir en que hai que facelo, que é o documento básico e o primeiro documento que é necesario para iniciar a licitación. Por lo tanto, non se esqueceu nin se obviou ese compromiso. Nese anteproxecto que vai a ser seguido do estudio de viabilidade do servicio é onde se verá as recomendacións do equipo que redacte o dito anteproxecto de que modelo de xestión é o máis oportuno.
sobre as verbas do Bloque Nacionalista, sobre que se vai escoller ou que se escolle esa forma do servicio por clientelismo, non vou entrar xa nesas calificacións, pero que fai este goberno é adoptar as decisións seguindo criterios técnicos e de elexir que sea unha licitación para unha empresa de servizos, pois gañará a que faga a oferta máis ventaxosa conforme os pregos que se liciten, polo que non entendo nin comparto a afirmación que fai vostede sobre clientelismo. Non sei o que está a insinuar. Se falaba por parte do voceiro do Partido Popular que van a surxir máis escollos, evidentemente, van a surxir máis escollos, pero os máis interesados en que este servizo se licite ou se normalice mediante xestión directa é o propio goberno municipal, pero é que non é que surxiran escollos na tramitación, como poden ser, e se falaban aquí que por parte da voceira do Grupo Nacionalista que obra sempre as iba a haber e que ora nos escudábamos en cambios legislativos. Os cambios legislativos sempre os vai haber, é un ingrediente máis, reitero, pero que non son calquer tipo de obras, son as obras, entre comillas. Estamos a falar que este plan director que está a redactar a Xunta de Galicia, que vai a definir as necesidades, vai a facer unha radiografía, de como están as redes e como deberán de estar a un período de 20 ou 25 anos, vai a desprender, segundo a información dos técnicos de Augas de Galicia, que van a ser necesarios un mínimo de 10 millóns de euros para invertir na rede de saneamento do Concello de Betanzos. E o din por a experiencia previa que teñen no Concello de Sada, por a experiencia previa que teñen no Concello de Rianxo, que empezaron con unhas valoracións económicas de 2,5 millóns de euros e xa levan máis de 12 millóns de euros invertidos en Rianxo. E este é, como somos o obxectivo prioritario da Unión Europea, o plan director o están financiando con recursos FEDER e todas esas necesidades que terán que planificar e proxectar serán financiadas mediante estes fondos europeos ao ser obxectivo prioritario. E o mesmo na ETAP. Non estamos a falar dunha obra sinxela ou obras que se van a levar a cabo durante a vida útil dunha xestión. Estamos a falar da obra necesaria para volver a poñer a ETAP nas condicións necesarias para garantir o abastecemento da nosa cidade. E estamos a falar dunhas necesidades que superan os 3,5 millóns de euros e ahora se están executando actuacións por 1 millón de euros. Por lo tanto, hai que investir outros 2,5 millóns e hai que buscar fórmulas de cofinanciamento para as ditas obras. Por lo tanto, tiñamos 3 posibles vías. Continuar con esa licitación que se iniciou no mes de marzo con ese contrato menor de redacción do anteproxecto e non facerlle caso aos técnicos de Augas de Galicia de que esperáramos a que se tivera o plan de saneamento, a que estuveran definidas as obras da ETAP, facer a proposta que estamos a facer agora da continuidade do servicio básico do ciclo integral de auga ou facer como non fixeron outros concellos, non facer nada e que a concesionaria seguise en precario prestando os seus servicios. E o fixeron moitos concellos da área metropolitana da Coruña ou da área metropolitana de Vigo, gobernados polo Partido Socialista, polo Bloque Nacionalista Galego ou polo Partido Popular. Pero entendemos que por responsabilidade que se debe de plasmar mediante un acordo plenario para mellor seguridade xurídica e tal como recolle o informe xurídico do asesor xurídico municipal de prestar esta continuidade do servicio. Insisto,
non nos deixamos ir, como manifestou a voceira do Bloque Nacionalista Galego. Simplemente actuamos con responsabilidade e paralizamos o proxecto desa redacción do anteproxecto de lei seguindo criterios técnicos. O contrario sería tirar para adiante, licitar, adxudicar e aos 2 anos ter que rescindir o contrato ou modificar, facer unha modificación sustancial, posto que entrou en funcionamento unha nova etapa que a día de hoxe non sabemos os consumos eléctricos que vai a ter, non sabemos o custo de xestión destos novos equipamentos, polo tanto non sabemos a incidencia que vai ter no recibo da auga, non sabemos o plan do ciclo integral da auga que acaba de aprobar, ou está en proceso, perdón, de aprobación da Xunta de Galicia, onde muda totalmente a xestión dos servicios e os cánones a aplicar, se crean 3 cánones novos que terán que ser asumidos polos concellos. Polo tanto, non son uns cambios legislativos comuns, sino que son importantes e as obras son as máis importantes dun servicio como o que estamos a falar. Polo tanto, actuamos con total responsabilidade e estamos a facer o que pensamos que é mellor para a nosa veciñanza. Xa por último, incidir en que somos os máis interesados e, entre outras cousas, tamén temos que adaptar, estamos agora a través dunha ordenanza fiscal e motivado pola lei de desindexación, hai que convertir isto nun precio por prestación dun servicio público, pero que hai que ter en conta, reitero, todos estos cambios normativos e todos estos cambios na xestión, tanto da nova etapa como da nova edar, que se vai a ter que modificar con este plan director de saneamento e trasladar o prezo da xestión a esa nova valoración económica que se faga despois dese anteproxecto. Nada máis que engadir e reiterar que se está actuando con total responsabilidade. Si naquel momento de fai un ano soupéramos a incidencia que ian a ter estos cambios legislativos e estas obras que surxiron a mediados deste ano, pois xa adoptaríamos fai un ano o acordo de continuidade e non se prorrogaría por un ano máis. Nada máis que engadir, señora alcaldesa. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, a respecto das palabras que me dirixía o voceiro do Partido Popular, é dicir, podemos chamar prórroga, podemos chamar continuidade, é unha cuestión de semántica, é dicir, de léxica. Podemos poñer o lexema que queiramos. O caso que imos continuar ofrecendo o mesmo servizo á nosa veciñanza. É un servizo deficitario aos seus ollos. É dicir, un servizo con que a cidadanía de Betanzos non está contento, non está conforme. A respecto dos tempos, ben, o certo, o único certo é que pasou o tempo e pasou o mesmo de sempre, que chegamos tarde. E que agora temos un problema considerable, porque, ollo, estamos continuando cun servizo que, segundo os informes que vostedes nos remitiron, é ilegal. Esta continuidade, as ollos da intervención e da Secretaría, é unha continuidade ilegal. E iso para nós é un problema serio. Vostede fala de que se escolle este modelo e non outro por cuestións técnicas, cando o certo é que o modelo non está a funcionar desde o punto de vista técnico. E esa é a percepción que teñen a maior parte dos veciños e das veciñas de Betanzos. Temos un modelo deficitario polo servizo que nos está a ofrecer a todos e a todas e polos seus custos cada vez máis crescentes. Por tanto, animámolos a estudar outras maneiras de xestionar este servizo, porque esta, desde logo, a día de hoxe non está a funcionar como debería. E máis nada que engadir. Moitas grazas. Moitas grazas, voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa. Señora Sánchez, non se trata dunha cuestión de semántica. Se hoxe votáramos a unha prórroga, xa lle digo eu de onde salíamos o salir daqui, para onde íbamos, quer dizer, o que estamos é totalmente diferente, son dúas figuras totalmente diferentes, non? Con un encaixe legal, bueno, unha con un encaixe legal e obviamente pois a outra pois con un encaixe que non é legal, non só é unha cuestión de semántica, senón que é unha cuestión bastante relevante. Di que dunha maneira ou outra pois os servicios se vai seguir prestando da mesma forma. Bueno, iso por lo menos para este grupo pode ser tamén unha dúda, quer dizer, se a continuidade de prestación deste servicio se vai seguir nutrindo pois esta concesionaria como se venía nutrindo, que era sobre a tarificación das tal, non? Entendo que sí, non vin nada en ningún
informe que diga claramente que sea así, entendo que sí. De non ser así, sí que estaríamos entonces ante unha modificación da prestación dese servicio. Non, entendo que sí, non o vin claro en ningún informe, pero entendo que se seguirá nutrindo a concesionaria pois tal como viña facendo a través do contrato que ten ata o momento en vigor. A cuestión tamén é saber, bueno, pues, durante canto tempo non vamos seguir prestando esta continuación de servicio. Falamos pues, que a lei de augas de entrada, bueno, a referencia que se fai da lei que entra que é no 23, aínda estamos no 21, hai unhas obras que se están executando, desenrolando na etapa, hai un plan director da Xunta, que decir, non temos tampouco plazos fijos de finalización de algunhas destas cousas, non? Entonces tamén sería importante saber ata onde vamos a ir con esta prestación de servicio e ata onde legalmente podemos tirar con esta prestación de servicio. Creo que é unha cuestión importante. Nos dicíamos, ao principio, na primeira intervención, o porqué de que o mellor esta situación que se dá hoxe ou non a coñecían, ou non a querían coñecer o ano pasado, porque hai algunhas destas cuestións que o ano pasado sí que xa conocían, ¿no? Sobre a lei de augas, sobre incluso a zona de inundabilidades. É certo que Europa nos inclúe no ano 2016, en febrero de 2016, nos inclúe nesa zona de riesgo, ese mapa de inundabilidades que ven por unha normativa europea, que de eso somos coñecedores. Obviamente, eso a que va a afectar? Va a afectar a que pues, no día de mañá hai que facer unha importante seguramente inversión en temas de saneamiento debido a estar incluídos en esa zona, a maiores de outras cuestións, non? Entonces, esa era a dúda que poñíamos. Algúnas destas razóns sí se sabían en diciembre do ano pasado, non? Entonces, bueno, eu creo que por eso lle comentaba na primeira intervención de por que o mellor xa non, naquel momento, pois non se poñen estas cuestións encima da mesa porque era posible chegar á situación que, obviamente, hoxe estamos chegando. Como dixen ao principio da primeira intervención, sería unha irresponsabilidade non continuar prestando este servicio, reiterar de novo que o noso voto vai ser a abstención. Nada máis de momento, e finalmente, moitas gracias. Moitas grazas. Antes de pasar á votación deste punto, quero facer dúas aclaracións. Por unha banda, ao voceiro do Partido Popular, decirlle que como se di no acordo a continuidade do servizo nas mesmas condicións existentes do contrato de xestión neste momento, nas mesmas condicións, se era a súa dúda, e sí quero facer unha aclaración, porque como xa lle dixo o voceiro popular, señora voceira nacionalista, a diferencia entre prórroga e continuidade non é unha cuestión de semántica, é moi diferente. Unha prórroga non sería posible, pero exixir a continuidade, sí. E o que sí, ao mellor, é unha cuestión de semántica é utilizar a palabra ilegal cando procede e cando non procede. Porque o informe do asesor xurídico do Concello di claramente, e está en negrilla, en consecuencia, o Concello precisa aprobar unha continuidade de prestación do servizo forzosa ata que teña lugar unha nova adxudicación, debido a Entón, ao millor, o ilegal sería non atender o informe do asesor xurídico do Concello. Así que cuidado cando se utiliza a palabra ilegal, porque eso sí pode ser máis que unha cuestión de semántica. A palabra ilegal é moi seria. Eu creo que que non procedería, non vou a decir ilegal, sería non atender aos informes xurídicos do Concello e non aprobar esta continuidade de prestación dun servizo esencial. Señor secretario, que se someta á votación. Vale, pasamos á votación, entón. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Este punto apróbase co voto favorable do Partido Socialista, a abstención do Partido Popular e o voto en contra do Bloque Nacionalista Galego. Punto seguinte. O punto seguinte é o punto sexto, aprobación do Plan Estratégico de Subvencións 2022-2023.
Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, se no pleno o pasado do mes de outubro aprobouse a Ordenanza Xeral de Subvencións de forma inicial, hoxe a esta sesión da Corporación plena traemos para a súa aprobación o Plan Estratégico de Subvencións para as anualidades 2022-2023. Neste borrador de Plan Estratégico de Subvencións se recollen os obxectivos e os efectos previstos das subvencións que se convoquen por parte deste Concello nas anualidades do ano 2022 e no ano 2023. Como ámbito de aplicación, este Plan Estratégico de Subvencións ten todas aquelas convocatorias en concorrencia competitiva ou todas aquelas subvencións de carácter nominativo que se recollan nos diferentes orzamentos para os devanditos anos 2022 e 2023. Este Plan Estratégico de Subvencións recolle como liñas estratégicas o fomento e a promoción da cultura, do deporte, da música, da educación, da mocidade, da terceira idade, do turismo social, da sanidade, do consumo, do medio ambiente e mobilidade, da participación cidadá e dos servicios sociais. Este Plan Estratégico de Subvencións ten como obxectivos estratégicos, obxectivos específicos e prazos de execución de cada convocatoria, os custos previsibles, as fontes de financiamento, o procedimento de concesión e o plan de actuación, reitero, de cada convocatoria ou de cada subvención nominativa. Entendemos que este Plan Estratégico de Subvencións é unha ferramenta necesaria que, xunto coa Ordenanza Xeral de Subvencións, mellora claramente a xestión e a transparencia no eido das subvencións que conceda e que convoque este Concello. Polo tanto, se propón ao Pleno da Corporación aprobar o Plan Estratégico de Subvencións do Concello de Betanzos para a anualidade 2022 e 2023 e publicar o citado plan no Boletín Oficial da Provincia e na sede electrónica do Concello de Betanzos. Nada máis que engadir nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas. Ben, en primeiro lugar, quixéramos facer mención de que nos falta un informe de intervención a respecto deste punto da orde do día. En segundo lugar, como vostede facía mención, non hai ningún... Que non lle escoitei ben, que lles falta a O informe de intervención. A documentación. O informe de intervención. Vale, perdón. Escoitaseme o... Ben, continúo. Eu escoito-me rara. Sí. Poltergeist. Sí, ben, pois eu sigo. Veña, cara adiante. Facía mención o voceiro socialista de que non hai ningún mes que estamos a aprobar a ordenanza de subvención. Debo dicir que votamos en falta os mesmos puntos que votábamos en falta naquela outra ordenanza. É dicir, non se recolle unha epígrafe específica para os proxectos de normalización da nosa lingua propia, tampouco se recolle unha liña específica para os proxectos en igualdade ou de prevención da violencia de xénero. Vostede facía mención na Comisión de Programación que sí, efectivamente, se recolleran esas nosas peticións na liña número 11, na liña de servicios sociais, e que aparece mencionada a cuestión da igualdade, mas o que nos pedíamos no seu momento é que aparecera unha 12ª liña, unha liña número 12, en que se recollera especificamente a cuestión de proxectos en igualdade, de prevención da violencia de xénero, polo que lle comentaba no seu momento, simplemente para darlle visibilidade a esta cuestión e para darlle toda a importancia que creemos que socialmente debe ter este punto en concreto. Por outro lado, hai outros puntos que si son redundantes, como o da terceira idade ou do turismo social, mas non é unha cuestión importante ou que nos vai a mover a votar nun sentido ou noutro. En definitiva, danos unha impresión de que se fixo as presas para sair do paso, sen ter en consideración as outras cuestións que lles comentábamos e que considerábamos positivas, en consecuencia ímonos a abster. Moitas grazas nesta primeira intervención. Moitas grazas, voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, obviamente, en coherencia con tantas veces que solicitábamos que tiña que haber este plan estratégico de subvencións, ademais de que manifestaba en reiteradas ocasións a propia intervención municipal, pois obviamente temos que votar a favor. Así que de momento, pois nada máis, e moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra.
Ben, sobre a manifestación do Bloque Nacionalista Galego, isto é a roda que non para de xirar. Cando non se ten plan estratégico de subvencións protestamos, e cando se presenta un plan estratégico de subvencións se di que imos ás presas e que o facemos para sair do paso. Bueno, desde este grupo de goberno quero manifestar o total apoio do grupo de goberno á Secretaría Municipal que foi a encargada de realizar este plan estratégico de subvencións e constame que o fixo sen presas e sen sair do paso, que o fixo con toda a profesionalidade do mundo. Sobre o informe de intervención que día e manifesta a voceira do Bloque Nacionalista Galego que non o ten, evidentemente, nin o ten vostede, nin o ten o Grupo Popular, nin o ten o Grupo de Goberno. Estamos ante un documento xurídico e, segundo a Secretaría Municipal, non é perceptivo o informe de intervención. Se for un documento de carácter económico, como si o é a Ordenanza Xeral de Subvencións, onde si xa entra a valorar criterios económicos, pois si se achegou o informe da intervención municipal, posto que era necesario. Neste caso, a Secretaría Municipal entende que non é necesario e xa ten bastante traballo a intervención municipal para ainda por riba que teña que informar sobre un texto xurídico que non é necesario o seu informe. Sobre a manifestación de que se obvia o tema da igualdade de oportunidades, ben, nos lle damos a importancia que ten, evidentemente, importancia máxima. Isto sí é unha cuestión de semántica, pode ir nun punto aparte, pero por non ser redundantes, no borrador do Plan Estratégico de Subvencións, no punto 5.11, que di subvencións de fomento dos servicios sociais, como obxectivos específicos, se recolle fortalecer o movemento e tecido asociativo local nos ámbitos dos servicios sociais, tales como actividades nas áreas de familia, da infancia, da mocidade, de persoas maiores, diversidade funcional, drogodependencias e outros trastornos aditivos, violencia de xénero, igualdade de oportunidades e persoas en risco ou situación de exclusión ou especiais dificultades de inserción social ou laboral. Creemos que queda totalmente dignificada a cuestión da que estamos a falar, que non se obvia e que si se recolle. Polo tanto, entendemos que ao que xa nos ten habituados este Bloque Nacionalista Galego de Betanzos, de estar sempre contra o mundo e protestar por todo. Se non hai plan estratégico, somos uns nefastos xestores porque non temos plan estratégico de subvencións. Cando se presenta un plan estratégico de subvencións, resulta que se fan as presas, que se sae do paso, pois cando gobernen vostedes o farán como vostedes entendan e recollerán as cousas como vostedes entendan. Pero este goberno, neste tipo de cuestións xurídicas, confían nos habilitados nacionais, confían, neste caso, no secretario da Corporación, que, reitero, foi o que elaborou este texto, e reitero, nin ás presas, nin para sair do paso, simplemente para dotar este Concello dunha ferramenta que coincido co voceiro do Grupo Popular que era necesaria. E o compromiso deste Grupo de Goberno no mes de agosto foi o de máis pronto que tarde ter unha ordenanza xeral de subvencións e ter un plan estratégico de subvencións, e hoxe, o último día de novembro, xa se aprobou a ordenanza xeral de subvencións de forma inicial e traemos para a súa aprobación este plan estratégico de subvencións. Nada máis que engadir, señora alcaldesa. Moitas grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, igual me volvín a enganar no ton unha vez máis, ou vostedes non percibiron unha vez máis o meu ton. Non era un ton de protesta. Simplemente se lle quería facer unha proposta positiva para que engadiran como unha liña número 12 a cuestión da igualdade de xénero, non igualdade de oportunidades, igualdade de xénero. E a violencia de xénero, lamento moito que iso me enfade tanto, tamén se lle propuña dunha maneira totalmente positiva que engadiran como liña número 13 a cuestión da normalización da lingua galega. Entendemos que tamén é unha proposta positiva. Dubido moito que utilizase un ton de protesta, mas non obstante, se así foi, pido as miñas desculpas e lamento moito telo enfadado. Reitero que o noso voto vai ser a abstención e remito máis palabras á miña primeira intervención. Nada máis que engadir. Moitas grazas.
Moitas grazas, voceiro popular. Ben, pois, señor secretario, que se someta a votación este punto. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Este punto queda aprobado co voto favorable do Partido Socialista e do Partido Popular e a abstención do Bloque Nacionalista Galego. Punto seguinte. O punto sétimo, a aprobación da ordenanza municipal reguladora de instalación de terrazas en espazos de uso público. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, o Concello de Betanzos conta cun abundante patrimonio, así como con 3 ríos que bañan o seu territorio, o Mandeo, o Mendo e Mero, sendo unha zona de lecer e de afluencia de visitantes. O centro histórico da cidade foi declarado Conxunto Histórico Artístico no ano 1970 e conforma unha das cidades medievais máis importantes de Galicia e de España. Asemade, o Concello de Betanzos é coñecido pola súa gastronomía e polas súas festas e tradicións, como as festas patronais de San Roque, declaradas de interese turístico nacional e tamén de interese cultural como a Feira Medieval e a Semana Santa de Betanzos, sen esquecer o percorrido por Betanzos do Camiño Inglés e nun futuro o camiño orixinal que chega a Compostela. A singularidade de Betanzos fai da actividade hostaleira no Concello unha auténtica industria turística de significativa relevancia, sendo abundantes os bares, mesóns, os restaurantes e, en xeral, os negocios de hostalería existentes no Concello, que complementan a súa actividade con terrazas ao aire libre, de xeito que se aproveita o bo tempo e a beleza do entorno. Xa no seu día, a prohibición de fumar nos locais pechados implicou un aumento do uso das terrazas, incluso en períodos invernais, fenómeno incrementado a día de hoxe por mor da situación da pandemia e das recomendacións sanitarias para previr contaxios, entre eles a preferencia de pasar o tempo de lecer en lugares abertos ou ao aire libre, situación que debe de compatibilizarse coas condicións de limitacións de aforo e distancias de seguridade. Este aproveitamento do espazo ao aire libre, que supón un importante motor económico e de cara ao fomento do emprego e que, ao mesmo tempo, redunda en beneficio dos habitantes e os visitantes da nosa cidade, debe realizarse dunha forma ordenada para preservar os dereitos dos cidadáns relativos a usos deses espazos públicos, a seguridade vial, ao descanso da veciñanza, a accesibilidade, así como a protección do medio ambiente, da paisaxe urbana e das características propias da cidade, de xeito que de existir conflito entre o uso público e a utilización privada, sempre debe de prevalecer a utilización pública e do interese xeral. Neste senso, resulta necesario garantir o descanso veciñal co establecemento das axeitadas medidas correctoras, o tránsito peonil en condicións de seguridade e accesibilidade e asemade a protección e o fomento do medio ambiente e da singularidade do contorno e do patrimonio de Betanzos, mediante a promoción da posta en valor da paisaxe urbana, así como a instalación de elementos axardinados nas terrazas. Por último, a posibilidade de establecer ordenacións singulares, previa delimitación do ámbito zonal de ordenación, poderá determinar a superficie de ocupación e a localización das instalacións e tamén os criterios funcionais e estéticos aos que deberán axustarse. Precísase, por tanto, dar resposta normativa ás novas necesidades derivadas da ocupación do espazo público para a instalación de terrazas e a desexable mellora da imaxe da vila a través das mesmas coa harmonización da súa estética e co contorno. Esta nova normativa estrutúrase en 5 títulos, con 31 artigos, disposición adicional, transitorias, derogatoria e disposición final. O título primeiro fala sobre as disposicións xerais, contén as disposicións xerais relativas ao obxecto e ámbito de aplicación, definicións, tipo de instalacións e modo de ocupación dos espazos e normativa aplicable. O título segundo regula os requisitos de funcionamento e contén o articulado sobre o título habilitante para terrazas, o período das autorizacións, o horario de funcionamento, a limitación de niveis de transmisión sonora e as obrigas
dos titulares dos negocios. O título terceiro, que se estrutura en 3 capítulos, trata as condicións das instalacións. O primeiro deles é relativo ás condicións xerais, regula as condicións xerais de ocupación de espazos públicos, a superficie de ocupación de espazo público e as terrazas en solo privado de uso público. O segundo capítulo regula os elementos das instalacións en espazos de titularidade pública que veñan recollidos do artigo 13 ao 18. O capítulo terceiro regula estes aspectos nas terrazas privadas de uso público. O título cuarto, que consta de 3 artigos, regula o procedimento para o outorgamento das autorizacións, que regulan tanto a solicitude como a tramitación e a renovación das autorizacións de terraza. E, por último, o título quinto, que establece o réxime disciplinario e sancionador e o procedimento correspondente. Estamos, por tanto, ante unha normativa bastante completa, unha normativa que atende as necesidades sociais como as necesidades do sector hostaleiro, unha normativa froito das suxerencias dos hostaleiros e hostaleiras de Betanzos, que, como dicía anteriormente, busca ordenar e armonizar e, como non, dar impulso e seguridade xurídica aos hostaleiros e hostaleiras da nosa cidade. Nada máis polo momento. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas. Ben, unha das cuestións que nos está a ensinar a pandemia que estamos a vivir desde xa hai case 2 anos é que debemos aprender a xestionar de outra maneira os usos dos espazos públicos. É dicir, que a convivencia entre os cidadáns, entre os vehículos, entre os negocios de tipo privado debería ser o obxectivo fundamental da praxe política, en concreto de ordenanzas como a que hoxe nos traen vostedes a aprobación. Todo semella coa cuestión do COVID non vai ser unha cuestión pasaxeira, que isto está aquí para quedar, e que, por tanto, temos que repensar o propio modelo de territorio e a redistribución do espazo entre os peóns, entre os viandantes e entre os negocios privados, claro é. Como ocupamos a rúa afecta a todas as persoas. Compre garantir o uso colectivo dese espazo público. E nós non creemos que esta ordenanza se centre en regulamentar ese aspecto en concreto. Entendemos, obviamente, que compre establecer un modelo estético, mas quizáis este non sexa o momento, é dicir, a cuestión de que exista un modelo estético, sobre todo en determinadas zonas da nosa cidade, é moi importante, claro que é. Mas quizáis o momento escollido para formular esta cuestión non sexa máis apropiado. É dicir, se nos imos exixirlle aos hostaleiros e hostaleiras de Betanzos que fagan mudanzas nas súas mesas, nos seus asentos, nos parasois, nos toldos, teremos que axudalos de alguna maneira a que leven a cabo ese tipo de mudanzas, porque para eles este non é o mellor momento económico. Vostede afirma que esta é unha ordenanza que foi consensuada, que foi falada coa hostalería local e nós non temos por que poñer en cuestión esa consideración nin o imos facer. Mas sí é certo que parte dos hostaleiros cos que nos falamos deste tema si nos amosaron a súa preocupación, cando menos, polo momento en que se presenta este tema, sobre todo porque para eles asumir a día de hoxe calquera tipo de gasto, por pequeno que sexa, é imposible. Daquela, se non lles imos axudar nesta cuestión, quizáis esta ordenanza poida chegar a ser un problema para eles, un problema máis que se engade aos que, por desgraza, xa estiveron a vivir desde que esta pandemia se iniciou. Despois hai outras cuestións concretas que si nos preocupan nesta ordenanza, nos chaman a atención. Un deles sería o da retirada de enseres. Vostedes teñenos dito en numerosas ocasións nestas sesións plenarias que a Policía Local está saturada, sobre todo desde que se iniciou a pandemia da COVID, é dicir, que non hai suficientes efectivos e que non dan feito o traballo. Daquela, quen vai velar polo cumprimento deste punto? Quen vai velar porque se recollan eses enseres nas horas que vostedes recollen nesta ordenanza? Porque nós, claro, entendemos que esta ordenanza se está a presentar a día de hoxe porque vai ser cumprida en todos e cada un dos seus puntos. En definitiva, e xa para non estenderme máis, nós creemos que compre darlle unha volta
En especial esa cuestión coa que eu iniciaba a miña intervención, que é esa cuestión da distribución ou do reparto do espazo entre os diferentes sectores que forman parte da sociedade, é dicir, os viandantes, os coches, os aparcamentos e os negocios privados, e sobre todo por esa segunda parte, pola cuestión do momento, se é o mellor momento para a hostelería para facer fronte a eses gastos que podería conlevar a nova ordenanza de terraza. En consecuencia de todo isto que ya acabo de mencionar, ímonos a abster, nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceiro popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, eu creo que nadie discute, evidentemente, a necesidade dunha ordenanza, bueno, de feito xa había, non? Pasa que cando se aprobe esta definitivamente quedará derrogada, entendo pois a que está vixente no ano 2004. Obviamente a situación vivida, como dicía a portavoz nacionalista, nos últimos 2 anos pois mudou en moitos sentidos, non? Obviamente pois unha das cuestións a adaptar e actualizar o mellor posible pois é algunhas ordenanzas, como pode ser esta que hoxe temos aquí, co cual obviamente estamos de acordo que ten que levarse a cabo unha nova ordenanza. Vemos que, bueno, nun dos acordos, pois obviamente isto vai ir a información pública durante 30 días, etcétera, etcétera, para que os cidadáns, incluso, bueno, os teleiros, que no seu momento pois non fixeran alguna suxerencia, teñen ahora mismo ese tempo. Nos consideramos que eles deben de ser ademais quenes deben de suxerir ou se queren alegar, pero non quita que ha de ser unha ordenanza, obviamente, non só pensada na hostelería. Evidentemente pasou un sector que pasou, outros sectores que pasou o peor trago, pero ten que ser unha ordenanza que vaya en consonancia ca hostelería e cos veciños e usuarios. Eso, por descartado, ten que ser así, co cual nos neste punto vamos a absternos. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, pode ser o momento, non? O que realmente é certo é que este goberno pois leva traballando 2 anos nesta nova normativa, non? Quero aproveitar para agradecer tamén ao secretario pois o traballo de apoio para levar a cabo esta nova normativa, que creemos que sí que é o momento, porque recolle pois en gran parte, moitísima da gran parte deste documento, todas as suxerencias que nos fixeron os hostaleiros e hostaleiras, e debido ás necesidades que teñen a día de hoxe, a raíz sobre todo da pandemia. E digo que tamén é un momento, xa a colación, co que mencionaba, por las diferentes inversións que teñen que facer os hostaleiros e hostaleiras. Neste punto hai que mencionar que na disposición transitoria segunda disponse que haberá un prazo de 2 anos para que o sector pois se vaya incorporando neste sentido a nova normativa. E tamén anuncio que na proposta de orzamentos municipais todos aqueles hostaleiros que non recibiron axudas, porque a Xunta de Galicia está concedendo axudas a través do IGAPE para a instalación destas novas terrazas, pois poderán acceder a axudas dentro dunha partida orzamentaria que se van a incorporar na próxima proposta de orzamentos. E reiterar en que sí, é un momento porque os espazos cambiaron, as necesidades e os hábitos sociais son diferentes agora que non só fai 10 anos, pero incrementados sobre todo nestes últimos anos, este ano e medio, sobre todo, como dicía ao final da miña primeira intervención, para dar seguridade xurídica tamén a moitos hostaleiros que podemos ver en moitas terrazas, en moitos lugares, e Betanzos non é a excepción, pois que teñen diferentes elementos mobiliarios que actualmente coa normativa que temos en Betanzos pois non
non serían de todo legais, non? Así que creemos que unha normativa que recolle pois prácticamente todas as demandas do sector que, bueno, que esperemos que sexa cumprida a vontade deste goberno en todo momento. Nada máis. Voceira nacionalista. Simplemente a respecto deste último punto que vostede facía mención, a respecto de que hai mobiliario que non cumpre coas normativas actuais, claro, é que outra das cuestións que nos trasladan aos hosteleiros é a cuestión da exemplaridade, é dicir, no casco histórico, en especial nos soportais, vai haber que utilizar toldos negros, primarase a utilización de elementos vexetais dentro das terrazas que se sitúen na zona histórica. Os hosteleiros o que din é que hai que ser exemplar, é dicir, se eles non poden ter plástico nas súas terrazas, non pode haber colectores de plástico. Se se prima que eles teñan elementos vexetais nas súas terrazas, as outras macetas que hai colocadas deben estar nun estado de conservación óptimo. É dicir, eles teñen que poñer da súa parte, pero que o resto desta institución, esta institución debe ser exemplar nese sentido. E tamén cumprir a súa parte, para que se dean as condicións estéticas para que o casco histórico luza en todo o seu esplendor. Simplemente iso, como engadido, remítome a miña primeira intervención. Moitas grazas. Ben, pois, debatido este punto, señor secretario, que se someta a votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Pois, este punto queda aprobado co voto favorable do Grupo Socialista e a abstención do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Popular. Punto seguinte. O punto 8º é a moción do PP para a elaboración dunha ordenanza para a accesibilidade das zonas infantís. Voceiro Popular ten a palabra. Grazas. O xogo é unha actividade vital para os nenos. Xogar é imprescindible para un bo desenrolo físico, emocional, social, ademais de intelectual. Co xogo os nenos expresanse, comunícanse e descubren todo aquilo que lles rodea mentras interactúan co seu entorno. Polo tanto, non é necesario destacar o compromiso que existe ou debería existir na actualidade por parte de todas as administracións de dispor de instalacións necesarias para poder xogar no espazo público. Os parques infantís máis as instalacións recreativas ubicadas no exterior ofrecen aos nenos esa posibilidade de xogar ao aire libre, polo tanto de facer amigos a través dun exercicio físico. Se ben é certo que as cifras disponibles ou accidentes neste tipo de áreas non é alarmante, débese favorecer a concienciación sobre os riscos derivados das condicións dos nosos parques infantís e adoptar as medidas máis adecuadas para previr ditos sinistros ou lesións derivadas maioritariamente dunha mala interacción dos equipamentos de xogo e ás veces da escasez do mantemento dos propios parques. É certo, da mesma maneira, que a configuración dos espazos de xogo infantil e a súa seguridade sempre co obxectivo de garantizar o dereito ao xogo e evitar, na medida do posible, os accidentes e outros imprevistos ben, sobre todo, regulada por unha serie de normativas europeas. Na actualidade, hai poucos parques infantiles que estén adaptados tanto en seguridade como en pro da integración de todos os nenos, con ou sen discapacidade. As áreas de xogo infantil, ademais de ser seguras, deben de poder ser disfrutadas por todos os nenos con independencia como manifestábamos das súas capacidades. Por elo, debemos atender aos criterios de accesibilidade universal e xogo inclusivo, tanto na planificación dos accesos, entorno, zona de estancia de xogo, como na elección dos mesmos. É dicir, aqueles que poidan ser utilizados por un maior número de nenos e cumprindo, obviamente, ese requisito de deseño para todos. Polo tanto, dada esta situación, propónse ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. Que da Concellería correspondente aos servicios técnicos municipales competentes nesta materia, regular mediante unha ordenanza os requisitos mínimos de accesibilidade das diferentes áreas de xogo infantil de titularidade local, incluindo ademais na elaboración dun plan de accesibilidade aprobado en sesión plenaria as intervencións neste tipo de áreas, e que se leva a cabo unha adaptación progresiva destas zonas infantiles cos correspondentes criterios de accesibilidade e efectuar nas tareas de mantemento ou reposición. Que o alcalde ou concelleiro en que delegue leve a cabo os trámites necesarios para dar cumprimento a estes acordos. Mais nada, grazas. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas. Ben, eu xa non teño moi claro se foi no mes de xullo, ou de xullo, perdón, no BNG trouxemos unha pregunta a pleno moi similar, que ia na liña desta cuestión. Obviamente non pedíamos unha ordenanza específica, senón que simplemente pedíamos que os parques infantis de Betanzos, na súa totalidade, contasen con todas as condicións de accesibilidade
para todas as crianzas, xa cal fose a súa condición física ou psicomotriz. Obviamente, a accesibilidade e a mobilidade son dúas cuestións que son problemáticas no noso concello, non é extraño, nun concello coa nosa orografía, un casco histórico, en que ás veces é máis complexo, ou mellor, solucionar problemas como este. Non obstante, o que debería ser primordial é que todas as crianzas, absolutamente todas as súas crianzas e as súas familias tamén, deberían acceder a todos os parques dos seus barrios, porque é cos seus veciños e coas súas veciñas, cos seus potenciais amigos con quen se deberían relacionar para xogar e interactuar con eles en total liberdade. É dicir, a cuestión da equidade neste sentido é de total xustiza. Por iso lembrámosles que non só se debe ter en consideración a cuestión da accesibilidade aos parques, senón tamén a cuestión de xogos infantís adaptados para absolutamente todos os nenos e nenas, sexan cales sexan as súas condicións físicas, psicomotrices e tamén psicolóxicas. Porque o xogo, como vostedes ben din, é unha actividade fundamental para os nosos meniños. Por iso, porque creemos que se recollen tamén en parte as nosas peticións no pasado e no futuro, apoiaremos sen dúbida a súa moción. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro socialista. Sí, nada, moi brevemente. Coincidimos plenamente no tocante á seguridade e a accesibilidade nos parques infantís. Consideramos que estamos ante unha moción constructiva, positiva, axeitada, na liña do día a día que estamos levando a cabo. Así, se recorda, en datas pasadas instalouse un xogo adaptado no parque infantil, do pasatempo, un xogo adaptado nunhas dimensións importantes, que tivo boa acollida, e a intención deste grupo de goberno é de facer estes espacios máis accesibles e máis seguros para as persoas con algún tipo de discapacidade funcional. A accesibilidade nos parques infantis xa está regulada mediante unha norma autonómica, concretamente polo decreto 245/2003 do 24 de abril, no que se establecen as normas de seguridade nos parques infantís, e así, no seu artigo 4 de accesibilidade e uso, se recolle que os parques infantís serán accesibles para os menores discapacitados segundo o establecido na Lei 897 do 20 de agosto de accesibilidade e supresión de barreiras na Comunidade Autónoma de Galicia, tratándose de integrar posibilidades de xogo adaptadas para estas persoas. E, ademais, a recente orde ministerial que se publicou no Boletín Oficial do Estado 23 de xullo, a orde TMA 851 do ano 2021, pola que se desenvolve o documento técnico de condicións básicas de accesibilidade e non discriminación para o acceso e a utilización dos espazos públicos urbanizados, que entrará en vigor o próximo día 2 de xaneiro do ano 2022, recolle no seu artigo 8 a accesibilidade nos sectores de xogos infantís e de exercicios, indicando que, polo menos, un de cada 5 elementos de cada sector de xogos infantil e de exercicios contará con criterios de accesibilidade universal, debendo ser, no caso dos xogos infantís, este elemento de tipo dinámico ou que xere movimento ou introducirse no seu interior. Cando haxa máis dun elemento que conte con criterios de accesibilidade universal, deberán corresponder a diferente categoría. Siguen un articulado, o 2, 3 e 4, dentro dese artigo 8, que siga a regular temas de accesibilidade e de seguridade, pero dende este grupo, a pesar de que xa hai legislación, hai a legislación que citaba autonómica e vai entrar en vixencia esta orde ministerial, tampouco temos inconvinte en redactar unha ordenanza municipal que recolla estes aspectos, pero tendo en conta, evidentemente, como non pode ser de outra maneira, este decreto galego e esta orde ministerial a nivel estatal. A modo anecdótico, e por poñerlle unha pega a esta moción, no segundo punto, si se pode emendar, que se inste á alcaldesa, non ao alcalde. Nada máis que engadir e manifestar o voto favorable do grupo de goberno. Voceiro popular. Agradecer o voto favorable dos demais grupos e, por suposto, a alcaldesa pedirlle desculpas. Voceira nacionalista. Sí. Pois, señor secretario, entendo que este punto queda aprobado por unanimidade, así que pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte, o punto 9, moción do PP para a recuperación e a educación do camiño da Cangrexeira. Voceira popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. A ría de Betanzos encontrase situada nun enclave fundamental dentro da denominada Rede Natura e formando parte da mesma maneira da Reserva da Biosfera, existente na actualidade.
Un espazo marítimo este cuya biodiversidade é superior á maioría das marismas galegas e integrado polos termos municipais de Betanzos, Bergondo, Sada, Paderne e Miño. Se ben, a zona máis interna está conformada polo tramo comprendido entre o tramado urbán de Betanzos máis a Ponte do Pedrido, representando así da orden do 9% da totalidade da ría e que comprende os municipios de Bergondo, Betanzos e Paderne. Os bosques de Ribeira encuádranse na alianza Anion Glutinoso Incanae. Estas formacións que integran esta alianza son consideradas un hábitat prioritario por unha directiva da Comunidade Económica Europea relativa á conservación de hábitats naturais e da fauna e flora silvestres. Estas directrices indícanos desta maneira que os Estados membros e as súas administracións deben de pôr en marcha políticas que favorezcan iniciativas para a súa conservación e rexeneración. Unha das principais liñas dunha correcta política medioambiental é dotar a costa de accesos e potenciar o seu uso público respetando os seus valores. Por elo, unha das medidas é a implantación de itinerarios peatonales que permitan o tránsito longitudinal e transversal no borde do litoral. En Betanzos existía un antigo camiño que partía da Cangrexeira e comunicaba con Miodelo, Bergondo, ao longo da marxe esquerda da ría, aínda que algo alexada da marisma tanto en distancia como tamén en altitude. Dito camiño foi desaparecendo pouco a pouco polo efecto da man do home e da propia natureza. Nestes últimos meses, e despois de levar a cabo de novo unha serie de consultas nos ámbitos medioambientais e con colectivos especialistas neste tipo de materias, observamos que a adecuación deste sendeiro xunto a unha correcta conservación e potenciación do mesmo non soamente poñería en valor esta paisaxe, senón que tamén daría ao tempo un gran servizo a veciños e tamén a diversos colectivos medioambientais para levar a cabo estudos e observacións máis detalladas. Por outra banda, tamén daría da mesma forma facilidades aos propietarios colindantes con este camiño para acceder de forma máis cómoda á limpeza das súas parcelas e xenerando así unha correcta conservación da zona, eliminando as xa numerosas zonas de encame que se ubican ao longo deste tramo citado. Por todo elo, e tendo en conta o exposto con anterioridade, o Partido Popular somete para a súa aprobación do Pleno da Corporación Municipal os seguintes acordos. Primeiro, que o Concello de Betanzos inicie as xestións e os procedementos necesarios para levar a cabo a recuperación, adecuación e posta en valor do camiño existente entre a Cangrexeira e Miodelo. E segundo, facultar a alcaldesa, modifico porque tamén puxo aquí alcalde, ou concelleiro en que delegue a levar a bo fin este acordo. Por nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Moitas grazas. Ben, sí, concordamos, parecenos de suma importancia a recuperación e posta en valor deste e doutros camiños tradicionais de Betanzos como unha vía vertebradora que é das ribeiras da nosa ría, en concreto da marxe esquerda. Non obstante, tamén lles queremos lembrar que máis importante que recuperar un camiño quizáis sexa recuperar a totalidade da nosa ría, porque os niveis sobre os niveis de toxicidade e os estudos sobre a situación das augas da nosa ría desvelan unha situación alarmante, por non decir bastante preocupante. Por tanto, a próxima vez que o BNG emenda os orzamentos da Xunta de Galicia, que vai ser o ano próximo seguramente, como foi o ano pasado e o anterior, agradeceríalles que votasen a favor da rexeneración da ría de Betanzos e, sobre todo, e o que é máis importante, que levasen a cabo efectivamente todos aqueles labores, aquelas obras, aqueles estudos que sexan necesarios para rexenerar a totalidade da ría de Betanzos, que debe ser un centro de produción económico e turístico que vertebre o noso concello e os concellos que están nas ribeiras da ría. En calquera caso, estaremos a favor de apoiar esta moción pedíndolles, por favor, que amplíen esa recuperación á totalidade da nosa ría. Moitas grazas e nada máis. Moitas grazas. Voceiro socialista, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, como ben sinala o Partido Popular na súa exposición de motivos, o coñecido como Camiño da Cangrexeira é un antigo camiño que partía da Cangrexeira, e valga a redundancia, e comunicaba co Miodelo, no concello limítrofe de Bergondo. Este camiño que foi desaparecendo máis que polo efecto da man do home, diría,
polo pouco efecto da man do home, foi un camiño moi transitado na súa época polos nosos devanceiros para acudir aos seus quefaceres agrícolas. E digo polo pouco paso da man do home porque non debemos de obviar unha cuestión que consideramos importante e que por descoñecemento ou non pode nos levar á confusión. Esta confusión ou descoñecemento sobre o camiño completo no seu percorrido parte en que debemos de distinguir diferentes tipos de camiños que confluen no devandito roteiro, tanto camiños públicos, camiños privados e, como non, camiños de servidume. Camiños de servidume e camiños privados que sabemos que existen, pero dos cales non temos documentación fidedigna que así nos confirmen o seu uso. E camiños públicos que nestes momentos, e despois dun traballo de investigación, atópase en exposición pública para aprobación do inventario de camiños públicos da nosa cidade. Neste sentido, e como ben saben, desde este grupo de goberno, levamos tempo traballando nun inventario de camiños. Un inventario de camiños que, como dicía, na súa primeira fase permitiránnos esclarecer cales son os camiños públicos e, unha vez acabada esta primeira fase, unha segunda fase que nos permite esclarecer que camiños son privados ou de servidume, traballo moito máis complexo, pero que nos permitirá coñecer e solventar de maneira moito máis seguras cuestión como as que hoxe expoñen neste pleno. En canto ao camiño público, é certo e apreciable por calquera veciño que o mantemento de limpeza por parte dos servizos municipais é continuo e permanente. E como tamén sinalan o Grupo Popular na súa exposición de motivos, gran parte deles, os que veñen sendo de dudosa titularidade, atópase pechados pola forza da natureza debido ao nulo tránsito que por eles transcorre e polo nulo mantemento dos seus propietarios. Por tanto, consideramos que é unha proposta positiva, unha proposta que ten como finalidade a recuperación dun camiño tradicional de Betanzos, pero ten que ser unha proposta que, para ser levada a cabo de maneira efectiva, ten a obriga de resolver estas dúbidas que comentaba anteriormente e se debe de solventar e esclarecer a titularidade destes camiños privados a través da segunda fase deste inventario de camiños. E, no seu caso, iniciar un procedimento de cesión cos posibles propietarios, así como a superación dos diferentes informes sectoriais como é o da Rede Natura e completar así este camiño histórico entre a Cangrexeira e Miodelo. Por tanto, e considerando que xa se están dando estes pasos para cumprir os acordos que vostedes propoñen, tanto de xestión e de procedimentos, cos tempos que estes levan, pois, como é evidente, e tal como xa fixemos no ano 2017, votaremos favorablemente a esta proposta que, como dicía anteriormente, pretende recuperar un camiño tradicional e, por tanto, pretende recuperar un camiño que ten que ser patrimonio de todos e todas os betanceiros e betanceiras. Nada máis. Voceira popular. Gracias, señora alcaldesa. Ben, agradecer o voto favorable dos grupos. Efectivamente, xa nun pleno ordinario de agosto de 2017, nese caso os 5 grupos que conformaban a corporación votaron a favor por unanimidade a unha moción exactamente igual que esta. Quería manifestar tamén que, efectivamente, como di o voceiro socialista, o camiño realmente, o camiño ten como 3 partes. O que é a senda, o camiño tradicional, e lugares tamén de uso privado, con incluso zonas de servidumbre. O que aquí traemos será para recuperar ese camiño tradicional, pois con un desbroce, cunha limpeza, para que se podese utilizar e volver a esa tradición da senda peonil que había hasta, bueno, xa fai anos que xa non está. Entón, pois, a nosa proposta era a mesma que se traxo no 2017, que tamén foi aprobada por unanimidade, como me parece que vai ser nesta ocasión, e nada máis, simplemente agradecer o voto e nada máis. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Nada máis que engadir, grazas. Voceiro socialista. Pois, señor secretario, entendo que este punto se aproba por unanimidade, así que tamén pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é o punto 10º, moción do BNG sobre o 25 de novembro. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas. Ben, a loita contra a violencia machista é un dos retos máis grandes para a sociedade galega e para a humanidade no seu conxunto.
A forza do feminismo foi co 25 de novembro, que foi declarado o Día Internacional de Eliminación da Violencia contra as Mulleres pola Asamblea Xeral das Nacións Unidas no ano 1999, sexa unha data de denuncia e reivindicación que convida a reflexionar e actuar para avanzar na súa prevención, sensibilización e erradicación. No que vai de ano 2021, Galiza xa tivo que sair á rúa para condenar un feminicidio cometido na Coruña, á espera de que conclúan as investigacións a respecto do outro asasinato dunha muller no barco de Valdeorras. Así mesmo, segundo os datos do IGE, durante o primeiro semestre de 2021, a Atención polo Punto de Coordinación das Ordes e Protección abordou o seguimento de 536 novos expedientes e foron comunicadas máis de 500 medidas de protección. Así mesmo, diversos colectivos denunciaron recentemente o incremento da violencia obstétrica por mor das dificultades de acceso aos servizos durante a pandemia, así como a permanencia da vulneración de dereitos como acceso a un aborto digno e gratuito no sistema público de saúde. A pandemia da COVID-19 trouxo ao noso contexto actual unha importante crise sanitaria, social e económica que atravesa de forma moi intensa a realidade das mulleres, un dos sectores máis afectados da nosa sociedade. É evidente que neste contexto, aínda que invisibilizada, a violencia machista continuou connosco. Asociacións de mulleres, institucións e profesionais de diferentes ámbitos coinciden na grave afección das medidas de confinamento e de restricción de actividade e de mobilidade social para a actuación sobre a violencia machista e o grave risco para milleiros de mulleres. Entre outros exemplos, podemos sinalar como na súa memoria anual do ano 2020, coñecida en outubro, a Fiscalía Superior de Galiza sinala que hai un nicho de criminalidade que a pandemia ocultou e que no ámbito da violencia machista o nivel de convivencia que a situación xerou, sen ningunha dúbida, supuxo un aumento que as cifras derivadas da fría estatística non reflicten, pero que aparecerá seguramente nun futuro non moi afastado ou atoparse actualmente soterrada, de forma que pronto, entendemos, xurdirá un goteo de procedimentos cuxa orixe ou aparición se deriva da pandemia. Polo tanto, aínda que a situación da pandemia estea nunha fase de control, é necesario que se atendan todas as súas repercusións, tamén no ámbito da violencia machista. É necesario, por tanto, abordar a necesidade de fortalecer os medios existentes e de adquirir máis compromisos orzamentarios, legislativos e políticos. Nos últimos anos, Galiza é exemplo de importantes avances institucionais, como o recoñecemento da violencia vicaria como violencia machista e de importantes movilizacións, como amosa a cada vez maior resposta aos feminicidios en convocatorias e asistencia ou as históricas manifestacións dos 8 de marzo. Estes feitos dan conta da fartura social e do gran rexeitamento á violencia machista da sociedade galega, pero tamén reflicten os datos da enquisa sobre percepción da violencia de xénero por parte da sociedade galega, que sinala como 80% da sociedade entende que este é un problema social que atinxe a todas as persoas e non se circunscribe ao ámbito privado. Por todos os motivos, é necesario que este pasado 25 de novembro fuxise dos ritualismos e declaracións de intencións e que colectivamente asumamos máis compromisos. Por todo isto, solicitamos ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. En primeiro lugar, dotar dunha partida orzamentaria propia para o Plan de Igualdade para as políticas de prevención de violencia machista aos orzamentos do Concello de Betanzos do ano 2022. En segundo lugar, demandar da Xunta de Galiza o incremento de recursos económicos destinados especificamente a loitar contra a violencia de xénero do proxecto de orzamentos de 2022, de maneira que se sitúen como mínimo no 1% do total e así dotar de suficientes recursos para que se rectifique a liña de incumprimento da Lei 11/2007 do 27 de xullo, galega para a prevención e tratamento integral da violencia de xénero, como, por exemplo, no ámbito da atención psicolóxica garantida desa atención primaria. En terceiro e último lugar, demandar da Xunta de Galiza a mellora da dotación dos medios humanos e materiais necesarios para reforzar o cadro de persoal dos CIM, en especial do CIM de Coirós, que é o Centro de Información á Muller da Comarca das Mariñas. Para tal fin, a Xunta de Galiza elaborará e permitirá á Cámara Galega e á FEGAMP, antes de finalizar o presente ano, un plan específico debidamente orzado e coa correspondente planificación temporal para leválo a cabo. Moitas grazas pola súa atención e nada máis. Moitas grazas. Voceiro popular ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Feliz mes que comeza con Santos e acaba con San Andrés. Hoxe é día de San Andrés. É unha excepción ao ritmo de feiras en Betanzos. Betanzos ten feira 1 e 16, excepto no mes de novembro, que a feira se traslada ao día 30, día de San Andrés. Recordar ese feito, que é unha das nosas tradicións.
e moitas felicidades aos andreses, sobre todo os andreses presentes. Dito isto, pola moción do BNG, sí, considerámola moi importante, moi oportuna, o noso grupo dalle moita importancia a este tema, sí, dalle moita importancia a este tema. De todas maneiras, teño que recordarlle que a Xunta de Galicia ten asumido un firme compromiso coa sociedade galega en prol da igualdade de dereitos e oportunidades entre homens e mulleres, así como en loitar contra a violencia de xénero, erradicar a brecha salarial, lograr a empregabilidade de mulleres vítimas de violencia machista, promover o emprendemento feminino e impulsar a efectiva igualdade laboral. E para sacar adiante estas outras medidas, a actual Secretaría Xeral de Igualdade contará en 2022 con un orzamento de 31,4 millóns de euros, un 14,02% máis que en 2021, cando se destinaron 27,6 millóns de euros. A estrutura actual da Xunta difire da dos tempos do bipartito. É outra estrutura, xa que o BNG e o PSOE incluían naquela época, nas partidas de igualdade, outros apartados relacionados coa conciliación, pero agora están entre outros departamentos na Consellería de Política Social. Así, comparando as partidas deste ano coas dos tempos do bipartito, as cifras sinalan que o total destinado a conciliación en 2022 será de 149,3 millóns de euros, incluindo escolas infantís, prestacións por fillo, programas de educación familiar, etc. Mentres que no 2009 só se destinaban 40,9 millóns de euros. Agora a Xunta inviste case o cuádruplo. O mesmo sucede noutras seccións. En igualdade e loita contra a violencia de xénero se investirán en 2022 un total de 29,4 millóns de euros, mentres que en 2009 se destinaban 13,8 millóns de euros. En relación co total de dous apartados, compre sinalar que o ano que ven se investirán 178,8 millóns de euros para a conciliación e a loita contra a violencia de xénero, mentres que en 2009 eran 54,7 millóns de euros. Ademais, se temos en conta o orzamento que Política Social destina a conciliación, as políticas de igualdade e conciliación acadan o 1,43% do total dos orzamentos previstos para a Xunta de Galicia. O 1,43%. En canto aos CIN, os Centros de Información á Muller, chamados CIN, son de titularidade municipal, polo que a iniciativa de crear un nun determinado concello ten que ser unha decisión da corporación municipal ou entidade local. Por parte da Xunta de Galicia, apóiase a nivel técnico dita creación, así como o sostemento do personal do mesmo a través das ordes de convocatorias anuais. Na actualidade en Galicia están acreditados 84 CINs. Logo da apertura dos dous últimos meses, anecdotamente o de Pedreiro de Aguiar e o de Carballeda de Avia, ambos na provincia de Ourense. Na Coruña hai 29 CINs. En Lugo 11, en Ourense 17, en Pontevedra 27. A provincia de Ourense é a que ten o maior número de concellos cobertos, 58. Directamente coa xestión tanto individual como compartida e mancomunada. Se temos en conta que unha parte dos CIN representan unha mancomunidade ou unha agrupación de municipios, conclúese que o número de concellos de Galicia que reciben a prestación dos servizos a través dos CIN é moi superior, achegándose un número total de 187 concellos, o 60% do total dos concellos da comunidade autónoma. Pero o máis importante respecto a isto é que a actuación da Xunta de Galicia neste caso é transversal. Inclúe, entre outras medidas, o servizo de atención telefónico todos os días da semana, as 24 horas do día, o servizo de atención de asesoramento xurídico online, os servizos de apoio psicolóxico, o servizo de quenda de garda psicolóxica permanente, o punto de coordinación das ordes de protección, os servizos de carácter administrativo, o Centro de Recuperación Integral para Mulleres que sofren violencia de xénero, o Centro de Emerxencia de Vigo ou a rede de centros de acollida. Tamén se ampliou o bono de alugueiro social,
que a Administración Local ten a dispor das vítimas de violencia de xénero e que a Xunta paga o 100% do aluguer desde o ano 2020 e a ampla campaña institucional lembrando recursos e apoios a disposición das mulleres vítimas de violencia de xénero. Neste sentido, é importante dar a coñecer as axudas económicas para as vítimas de violencia de xénero que só no primeiro trimestre de 2021 beneficiaron a 479 mulleres. Outro dato é que 26 menos que no mesmo período do ano anterior, un 5,2% menos que no ano anterior. Destes grandes paquetes de axudas, hai varias liñas, hai axudas periódicas, hai axudas de pago único, indemnizacións e axudas directas a orfas e orfos e as vítimas de violencia vicaria. Podíamos detallar tamén grandes logros entre atención e loita contra a violencia sexual, e logo podíamos facer unha gran memoria de todas as actuacións que neste aspecto se fixeron na Comunidade Autónoma Galega dende o ano 1992. En definitiva, que seguindo con esta sintonía, o noso grupo dalle moita importancia a esta moción, a consideramos oportuna, pero non podemos estar de acordo, estamos de acordo no fondo da cuestión, pero non estamos de acordo totalmente nos acordos que se propoñen. Concretamente non teríamos problema en votar favorablemente ao acordo 1, pero o resto dos acordos non estaríamos, o sea, non os comprendemos. Por lo tanto, a miña proposta neste sentido, se pode votar por puntos, apoiaríamos o punto primeiro. Se non se pode votar por puntos, se non se acepta a votación por puntos, a nosa postura vai ser a abstención precisamente para facilitar a visibilidade da moción, pero non para outra cousa. Por lo de ahora nada máis, moitas grazas. Voceiro socialista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, independentemente da periodicidade das feiras quincenais do noso concello ou do santoral, o Grupo Socialista comparte a dor de tantas mulleres que sofren violencia, das súas fillas e fillos, nais, pais, familiares e amizades. A elas diriximos todo o noso apoio, coa convicción de que loitamos pola máis xusta das causas e o noso compromiso de non deixar de avanzar ata erradicar da nosa sociedade a violencia machista. Sabemos que o camiño será longo, pero iso fai máis urxente que apertemos o paso e que sigamos avanzando. Desde 2003 foron asasinadas en España 1.118 mulleres e 44 nenas e nenos. Desde 2019 interpuxéronse 1.743.680 denuncias por violencia de xénero e 452.095 ordes de protección. 652.795 mulleres recibiron o apoio dos corpos e forzas de seguridade a través do sistema de seguimento integral nos casos de violencia de xénero Biogen. Segundo os datos da macroenquisa de violencia contra a muller, o 34,2% das mulleres sufriron violencia por parte das súas parellas ou exparellas. O 47,2% non denunciaron nin utilizaron os servicios públicos de axuda. As cifras aumentan cando nos referimos ás mulleres novas. Nese mesmo período de tempo, só en Galicia 66 mulleres foron víctimas mortais da violencia machista. Segundo datos do Observatorio contra a Violencia Doméstica de Xénero, no ano 2020 éramos a quinta comunidade autónoma en tasa de mortes por millón de mulleres maiores de 15 anos, na mentres que éramos a terceira, empezando pola cola, en tasas de denuncias por cada 100.000 habitantes. Segundo a memoria da actividade xudicial dos tribunais e xulgados de Galicia do ano 2020, os xulgados galegos recibiron 6.097 denuncias por violencia de xénero, o que supón un 7% menos que o ano anterior, cando se presentaron 6.551. Sen embargo, registráronse 6.063 mulleres víctimas de violencia de xénero nas denuncias recibidas en 2020, lixeiramente por riba do ano 2019, cando se contabilizaron 5.997, o que evidencia que as víctimas se mantiveron, pero denunciaron menos, o cal resulta preocupante.
Detrás da frialdade de cada cifra e de cada porcentaxe está a vida dunha muller. Ningún interese partidista debe de estar en riba da loita contra unha violencia que suma cada día dor e injustiza e que nos avergoña como sociedade. Por iso, e seguindo o camiño marcado polo Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, actuamos sempre desde a responsabilidade que implica facer fronte ao maior problema que ten a nosa sociedade, buscando o acordo entre as diferentes forzas e sumando vontades. O Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero cumprirá a súa vixencia próximo ano. Este grupo municipal considera que é o momento de coñecer o impacto que tivo o pacto na nosa sociedade. É o momento de avaliar, renovar e actualizar o compromiso contra a violencia machista no Congreso dos Deputados, volvendo sumar o maior consenso posible para que a violencia machista siga sendo unha cuestión de Estado, que incumbe a todos os partidos políticos e a todas as administracións. É o momento de mellorar a coordinación das diferentes administracións na loita contra a violencia machista, así como dotar esta tarefa co financiamento necesario a través das comunidades autónomas, concellos, pero tamén a través das organizacións feministas da sociedade civil expertas na loita contra a violencia machista. A violencia contra as mulleres é incompatible con a sociedade plenamente democrática. Garantir a liberdade e a seguridade e a vida das mulleres e protexer as vítimas non é unha opción, é unha obrigación democrática. A violencia machista interpélanos e as administracións locais debemos combatela con todos os medios ao noso alcance. No ámbito das nosas competencias, desenvolvemos un papel fundamental na prevención, así como na información e asesoramento, e así, nos orzamentos municipais do ano 2021, incrementouse notablemente a partida destinada a políticas de igualdade e as técnicas municipais están a levar a cabo un traballo exemplar neste campo. Aproveito para romper unha lanza a favor destas técnicas que no seu día a día están facendo un traballo inxente no asesoramento ás víctimas, na redacción dun plan de igualdade municipal e en todo o concernente á defensa da muller e dos seus dereitos. Falo BNG de que os orzamentos da comunidade autónoma cheguen a 1% neste campo. Os orzamentos municipais no ano 2021 só en gasto corrente para a igualdade de oportunidades recollía máis dun 3%, sin contar gastos de persoal ou de investimentos. Falaba o voceiro do Grupo Popular desa inxente cantidade de subvencións da comunidade autónoma para as víctimas. Perfecto, todas as administracións temos que ir máis aló e tratar de protexer a estas víctimas, aos seus fillos, as súas fillas e as súas familias, pero eu entendo que a moción, o espírito da moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego e o que defende este grupo municipal é levar a cabo políticas de educación para que se invista sobre unha cuestión de vital importancia e que estamos vendo que día a día, a pesar de ser unha sociedade moito máis evolucionada, os nosos fillos, as nosas fillas que están nunhas idades na que esta é unha cuestión vital e debe de ser un dos alicerces da súa educación, os datos non é que sexan alarmantes, é que son extremadamente alarmantes. Polo tanto, eu creo que aquí debemos de remar todas e todos na mesma dirección, facer isto como unha cuestión de Estado e loitar todos e todas para que eses cartos non se teñan que investir despois dunha agresión para protexer a esa vítima, senón que se invistan e se corte de raíz este tipo de violencia a través da educación. Creo que ese era o espírito da moción que se presenta e, polo tanto, reitero o voto positivo deste grupo municipal. Nada máis que engadir. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, quero agradecer o seu voto positivo ao equipo de goberno. Obviamente, expresou con todas as palabras a finalidade desta moción. É dicir, compre educar, non poñer medidas unha vez que xa se produciron estes feitos, senón ir á raíz do problema.
Nos estamos a vivir un momento de regresión, claro, en que a violencia de xénero se refire. É dicir, estamos a vivir un momento en que se cuestiona moitas veces a violencia de xénero, un mesmo se chega a negar esta realidade. E creemos que esta dinámica tan preocupante só se pode frear desde varias perspectivas. A primeira é a concienciación, a segunda é a visibilización e a terceira é a máis importante, como dicía o voceiro socialista, é a educación. E para iso compre poñer fondos na mensa, porque só con diñeiro podemos solucionar este tipo de regresións. Compre levar a cabo políticas educativas que efectivamente loiten contra a violencia de xénero, porque é certo, a educación é cara, pero como di un compañeiro meu, máis cara é a ignorancia. Por tanto, son necesarios máis que nunca fondos neste sentido para reverter unha situación que se está a volver preocupante. Facía vostede mención a que as partidas da época do bipartito eran menores, obviamente pasaron 12 anos. Houve unha mudanza clara na percepción social da violencia de xénero e as institucións cada vez están a aumentar as partidas orzamentarias neste sentido. De todas maneiras, non vou entrar nas cuestións de canto diñeiro poñía o bipartito sobre a mesa, porque me parece un tema suficientemente serio como para non entrar neste tipo de debates e de xogos políticos. Danos exactamente igual o que poñía o bipartito neste momento, que está claro que necesitamos máis fondos nesta cuestión, porque temos un problema. Temos un problema claro a este sentido. Está moi ben todas as medidas que mencionaba o voceiro do Partido Popular, obviamente. Claro que é importante dar subvencións, claro que é importante atender psicolóxicamente as vítimas da violencia de xénero. Obviamente é imprescindível axudar os orfos e orfas que a violencia de xénero vai deixando tras de sí, mas o que debemos intentar como sociedade é que non haxa nin orfos nin orfas, que non haxa vítimas, que non se volva a caer unha vez máis no lamento de que faleceu outra muller máis e de toda a pena que deixou tras dela. Onde debemos ir é o sistema da prevención, previr este tipo de condutas, e creemos firmemente que só hai un camiño, que é a concienciación e a educación. Personalmente traballo con adolescente e podo llegar a dir que os pasos atrás neste sentido son claros, alarmantes, utilizando as palabras do voceiro socialista. Por tanto, asumamos todas e cada unha das institucións que estamos aquí representadas a través desta corporación e tamén asuma a Xunta de Galicia e o Goberno estatal a súa responsabilidade nesta cuestión e poñamos todo o diñeiro que sexa necesario sobre a mesa para non ter que dar nin unha soa axuda máis a ningún orfo nin a ningunha vítima máis, para previr desde o seu inicio a violencia de xénero. E xa para rematar, a respecto da votación por puntos, obviamente a moción no seu conxunto ten un sentido e non se vai votar por puntos de ninguna maneira. Moitas grazas pola súa atención. Moitas grazas, voceiro popular. Moitas grazas, señora alcaldesa. Responsabilidade, pois claro que estamos falando de responsabilidade, precisamente é o tema máis importante, a responsabilidade. A prevención, claro, é o máis importante. A educación, sí, pero vou dicir o que pon aquí no punto 2. A loitar contra a violencia de xénero do proxecto de orzamento de 2022, de forma que se sitúen como mínimo no 1% do total, e así dotar de suficientes recursos para que se rectifique a liña de incumprimento. Usted cree que é suficiente un 1%, 1,5% ou 2%? Será necesario o que sexa necesario. O que sexa necesario. Eu creo que isto non é que non responde á liña xeral de responsabilidade, prevención e educación de que estamos falando, de que tomou este xiro ora esta historia, sí, eu referíame a eso, sí, eu estou de acordo co espírito da moción, claro que sí, pero non estou de acordo en situar en que non vai haber unha muller maltratada a partir de X millóns de euros, que é o que exactamente pon aquí. O sea que con este punto é que eu non estou de acordo. Entonces, reiterar a miña posición. Eu, xa que non se pode votar por punto, a nosa postura vai ser a abstención.
reiterar en que non teñemos inconveniente en apoiar perfectamente o punto 1, que estamos de acordo co espírito da moción, pero no punto 2 ou no punto 3 é que non podemos estar de acordo, tal e como está redactado. Entón, a nosa postura vai a ser a abstención. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro socialista, algo que engadir? Nada, simplemente reiterar que temos que ser extremadamente cautelosos e escrupulosos con esta problemática e sobre todo co linguaxe que empregamos. Non estamos a falar dunha historia, como acaba de decir o voceiro do Partido Popular cando di que deu un xiro esta historia. Estamos ante unha problemática importantísima, grave e moi preocupante. Polo tanto, eu pido unidade a todos e a todas. Estou seguro que os tres grupos que estamos aquí representados pensamos o mesmo desde cada un desde a súa óptica, pero o que sí que debemos de ser extremadamente rigurosos, cautelosos e escrupulosos nas nosas manifestacións. Nada máis que engadir e reiterar o voto favorable deste grupo. Señor secretario, que se someta á votación, porque non hai unanimidade. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Pois este punto queda aprobado co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista e a abstención do Partido Popular. Punto seguinte. Punto 11, moción do BNG sobre a rede de augas do Concello de Betanzos. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas. Ao longo dos anos no BNG vimos denunciando as deficiencias que presenta a rede de canalización de augas e do saneamento deste Concello. A través de diferentes mocións e de outras iniciativas plenarias trasladamos o sentir da veciñanza. Así, no BNG fixémonos eco das frecuentes fugas da rede de saneamento municipal a ambos os ríos betanceiros, das eivas no funcionamento da Edar do Porto, dos verquidos directos ao Mendo, Mandeo e a Ría, do deficiente funcionamento das decantadoras situadas na Bacía do Mero, etc. Todas estas cuestións son problemas que afectan directamente a calidade de vida da veciñanza brigantina, o ter a ver con servizos básicos como son os de saneamento e depuración da auga. Na mesma liña son frecuentes as roturas dos sistemas de tubaxe das redes de pluviais e de fecais. Estas roturas dificultan de maneira frecuente e notável a vida diaria da veciñanza, ao tempo que deixan ver as claras o obsoleto do sistema de tubaxe das redes de auga e de saneamento municipais. A última destas roturas, penúltima, tivo lugar a semana pasada e deixou o barrio da Ribeira e parte do casco vello sen servizo de auga e anegado de augas fecais. Os feitos a que facemos mención deixan claro que temos unha rede antiga que nunca foi reparada á conciencia e que só é obxecto de parches que solucionan os problemas puntuais que van xurdindo, coa problemática que isto xera para a veciñanza e para o comercio local. Un problema que se suma ao incorrecto funcionamento das depuradoras existentes e a inexistencia da separación de augas pluviais e fecais. Por todo isto, solicitamos ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. En primeiro lugar, realizar un estudo do estado das redes de auga potable, das augas fecais e de augas pluviais, así como da rede de sumidoiros e da traída de augas, co fin de determinar ás claras o estado das infraestructuras e de propoñer as medidas necesarias para a súa mellora. En segundo lugar, crear unha mesa da ría de Betanzos, onde se dea conta das saídas de augas fecais e pluviais, dos verquidos ao río Mendo Mandeo e a propia ría, e onde se traballe sobre un cronograma para dar solución a toda esta problemática. Esta mesa contaría coa presenza dos grupos políticos, os colectivos ambientais e demais organizacións que teñan a ver co cuidado dos nosos recursos hídricos. En terceiro lugar, facultar a alcaldía e a concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas foren necesarias para cumprir estes acordos. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro Popular ten a palabra. Muchas gracias, señora alcaldesa. Nada, estamos de acuerdo en todo esto. Vamos a ver, solo hemos tenido que pasear por Betanzos y tener la mala suerte de haberte encontrado con una tubería rota, que nos ha pasado a muchos, supongo. Y entonces, bueno, está claro que esto es una ciudad medieval, las tuberías tendrán la edad que tengan, algunas estarán revisadas, otras estarán reparadas, pero creo que es una moción clara, sobre todo porque me gustaría saber, si alguien me lo puede explicar, la inexistencia de separación de aguas pluviales y fecales. ¿Todavía en el siglo XXI tenemos esto en Betanzos? Una pregunta que la lanzo a quien lo sepa, yo no desconozco el tema, pero si es verdad, creo que hay cosas primordiales que hay que hacer, ¿no? Ese tipo. Bueno, entonces estoy de acuerdo con la moción
que presenta el bloque nacionalista. En principio, nada más. Antes de darlle a palabra ao vocero socialista, voulle decir que esa é unha realidade en Betanzos e en todos os concellos de Galicia. En todos. Vocero socialista, ten a palabra. Sí, empezando por esta... Non o sea, hai puntos nos que non están separados. Na inmensa maioría, sí. Pero hai puntos en que non. Empezando por este último punto e antes de... Bueno, teño aquí unha serie de anotacións. Evidentemente, hai moitas zonas antigas, principalmente, que a rede de... non hai rede separativo de pluviais e de fecais. Pero, ollo, isto non quere decir que as fecais van ao río. É ao contrario. As augas pluviais van á rede de fecais e son enviadas á depuradora. Tamén é certo que en concellos como Lugo, a raíz dunha directiva europea, optaron a que todas as novas redes non sexan separativas. E ten a súa explicación tamén lóxica. Nunha cidade na que prima e hai unha intensidade de tráfico rodado, entre outras moitísimas cuestións, as augas pluviais levan restos de gasóleos, de aceites, etc., etc., etc. Se non son tratadas e van directamente nunha rede separativa aos cauces dos ríos, estamos sometendo as nosas augas a unha carga importante de contaminación. Polo tanto, que non exista unha rede separativa, non tratemos de demonizar eso, porque non ten que ser consecuencia con máis contaminación. E vostede non o demonizou, simplemente preguntou. O quero aclarar polo que pon a moción, que di a inexistencia de separación de augas pluviais e fecais. Simplemente era para aclarar iso. Ben, estamos ante un asunto que xa se debateu en anteriores ocasións e evidentemente que estamos dando pasos para que o noso sistema de abastecemento e o noso sistema de depuración sexa o máis eficiente e o máis medioambientalmente sostible e que teña a mellor calidade de augas a nosa ría. Na moción, entre outros aspectos, aparte do tema da rede separativa, fálase das depuradoras rurais que forman parte da Bacía do Mero, e quero indicarlles que son algo máis que simples fosas decantadoras, tal e como afirman, posto que dispoñen dun pretratamento biolóxico de biodiscos, en algún caso de desinfección. Os principais problemas que nos atopamos na actualidade son principalmente mecánicos, na parte dos biodiscos e de sobrecarga hidráulica. Que quere dicir isto? Que o mantemento destas plantas é alto. Sobre o primeiro acordo que formulan, eu quero indicarlles que Augas de Galicia licitou recentemente a elaboración do Plan Director de Saneamento, o cal se atopa en fase de execución dende xullo do ano 2021, e que definirá as principais necesidades nun horizonte de 25 anos co obxectivo de prestar un servicio de saneamento e depuración eficiente e sustentable en cumprimento da legislación vixente. É un documento imprescindible para definir as inversións necesarias e debemos esperar a súa conclusión. Con todo, o Concello xa ven adiantando algunhas melloras, como é a obra recentemente adxudicada para a reordenación do saneamento no marche do río Mendo, para a construción dun novo bombeo en Bartolomé Cosío e a eliminación do treito de saneamento en mal estado que discorre entre a citada rúa e a Ponte do Carregal, ou a renovación e instalación de novos servicios de urbanización da Avenida do Carregal. Existe xa un proxecto redactado para a execución dunha rede separativa de pluviais e fecais que permita tamén a eliminación dun punto de vertido ao Mendo. Aquí é recomendable esa separación para non sobrecargar ese colector xeral que se vai a construir con este novo bombeo. A renovación do sistema de deshidratación na EDAR. A liña de deshidratación de lodos é unha das máis críticas do proceso de depuración e debe duplicarse debido á existencia dun único equipo que está en funcionamento dende a posta en marcha da planta. Si se cae este equipo, non hai opción B. Polo tanto, se están dando pasos para esta duplicidade, para contar con un equipamento máis eficiente e que permita traballar en paralelo. Respecto ao estado da etapa e da rede de abastecemento, reiterar o que xa falamos no anterior pleno, cando falábamos dese modificado de créditos, ou nesta fai uns puntos recentemente, que se está nesa primeira fase da construción dunha nova etapa, na que se paralizou a obra por eses problemas construtivos, que hai que facer un reformado, un modificado, e que se vai a levar a cabo, pero que queda moito por facer, e así
o Concello está elaborando un anteproxecto dunha nova planta para ir da man ca Xunta de Galicia. Estamos tamén co plan da emerxencia do servicio para esos episodios de seca e tamén quero incidir que falan das avarías na rede de abastecemento do casco e cabe indicar que se reduciron de forma notable dende maio de 2018 coa implantación do plan de sectorización e reducción de presións. Con todo, somos conscientes da problemática que presenta a rede pola tipoloxía do material, fibrocemento, e a antigüedade da mesma, e sempre se prioriza a súa renovación nos proxectos de urbanización levados a cabo polo Concello. Vemos este proxecto que se acaba de redactar para renovar toda a rede do Carregal, se acaba de renovar a rede na Rúa da Marina, renovouse na Rúa da Cerca, renovouse a rede na Rúa do Pinche, na Rúa Nova, na Porta do Hórreo, vaise renovar na Rúa de Santa María, vaise renovar na zona dos soportais da Fonte de Unta, actuouse en Pintor Seijo Rubio, na Rúa Castelao, é dicir, cada vez que se fai unha obra de renovación de beirarrúas e pavimentos, aproveitase e renóvanse os servicios, tanto de depuración como de abastecemento. E sí, quero aclarar a afirmación que realiza a voceira do BNG sobre unha avaría no barrio da Ribeira, que, segundo vostedes, deixou este barrio e parte do casco anegado de augas fecais, sendo esta afirmación unha nova mentira. O sea, non se pode sacar a pasear a lingua con tanta lixeireza. O que houbo foi unha avería na rede de abastecemento e vostedes afirman que se anegou de augas fecais o casco histórico por unha avería da rede de abastecemento. Sexan un pouco máis serios neste tipo de afirmacións. Si rompera o colector e si se anegara o casco histórico de augas fecais, dígano e manifésteno e protesten e fagan o que teñan que facer. Pero si se rompe a rede de abastecemento de auga, non utilicen eso para decir que se anega de augas fecais. Non todo vale. Por último, tamén hai que ter en conta a integridade e coordinación das actuacións. É dicir, non se pode actuar exclusivamente no abastecemento sen aínda coñecer as actuacións que se inclúan no Plan Director de Saneamento. Este caso é aplicable, por exemplo, as rúas Valdoncel, Ribeira e Alfolí, entre outras. Sobre o segundo acordo que formulan sobre a creación da Mesa da Ría, entendo que todos os grupos temos a mesma preocupación pola calidade da ría, mas hai que ter en conta matices e o Concello de Betanzos tense que limitar a súa competencia. Hai que ter en conta que Betanzos está nunha zona preferente para investimentos en cuestións de saneamento. En esta cuestión está Augas de Galicia e como está todos os concellos que as súas augas pluviais e, en teoría, as súas augas fecais depuradas van á bacía do río Mandeo, Coirós, Paderne, Aranga, Bergondo, Betanzos, Miño. Polo tanto, nós non somos quen de decirlle ao resto dos concellos que o que teñen que facer e como teñen que actuar. Isto lle correspondería a outra administración. Polo tanto, se se permite que se vote por puntos esta moción, nós estaríamos de acordo no punto 1, posto que ese estudio de estado das redes está a levar a cabo xa, e aínda que non se estivera a levar a cabo, o votaríamos a favor de igual maneira, pero o segundo punto que se nos formula non somos nós quen para interferir no día a día de outros concellos nin nas súas competencias. Polo tanto, si se mantén e se vota de forma conxunta, votaríamos en contra. Nada máis que engadir. Vocera nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, en primeiro lugar, quixera agradecer o voto positivo do Partido Popular e, en segundo, explicar un pouco o motivo da moción. Parece que isto coincide co tema que tratamos aí uns minutos, cada continuidade na concesión do servizo de augas, mas é unha coincidencia, é unha moción preparada previamente que non ten, en principio, nada a ver con esa cuestión. O motivo da presentación desta moción a día de hoxe son esas continuas fugas, esas roturas na rede a que facíamos referencia e que son obxecto de protestas por parte da veciñanza de Betanzos.
A semana pasada, como falábamos, houve unha rotura na Ribeira, este fin de semana houve outra rotura no Camiño do Coto. Ben, non son feitos puntuais, é dicir, son cuestións que pasan con certa periodicidade e que nos preocupan a todos e a todas. Tamén os dos vertidos, é dicir, somos conscientes de que hai unha serie de verquidos á ría, que sí, é certo que se dan pasos para solucionalos, mas a elaboración dun mapa de verquidos axudaría de maneira clara a súa solución, porque o que é certo é que a ría se está a converter nun espacio insalubre, tanto para o baño como para a produción acuícola, marisqueira e peixeira. Nos presentamos esta moción cun carácter constructivo e positivo, é dicir, o que pretendemos é buscar solucións para mellorar a rede, para mellorar a infraestrutura, que, como ben dicía o voceiro, é unha infraestrutura de fibrocemento, que é un material que ao longo dos anos demostra a súa ineficacia, a súa ineficiencia, porque se rompe con moita facilidade co paso do tempo. E obviamente temos un interese claro en acabar cos verquidos a ría dunha vez por todas. É obvio que nós non podemos controlar o que verguen o resto dos concellos da bacía da nosa ría a esta, mas sí deberíamos solucionar aqueles vertidos que teñen a ver coa nosa competencia, porque a ría debería ser unha fonte de riqueza desde o punto de vista productivo de turismo e non o é. E, por outro lado, tamén cumpriría solucionar a cuestión do suministro, que está a provocar queixas continuas. Nos consideramos que é imprescindible crear esta mesa para afrontar as melloras na rede, unhas melloras que se fan imprescindibles, e por todo iso entendemos a moción como un conxunto, e os seus 3 acordos tamén como un conxunto. Por tanto, en principio negámonos a esa votación por partes e lamentamos que esta cuestión os leve a votar de maneira negativa neste punto. Nada máis que engadir, reitero as grazas polo voto afirmativo do Grupo Popular e máis nada. Voceiro Popular. Nada, es que estamos de acuerdo. Lo único que el estudio de infraestructura parece que se está haciendo, ¿no? Ya el estudio ya está. Vale, pues eso es lo que estábamos de acuerdo en eso. De todas formas, en el tema de las separaciones de pluviales y fecales, aunque haya una directiva europea en algún concello, yo he hecho, te puedo decir, alrededor, casi en todos los concellos he hecho alguna obra, y todas van fecales y pluviales separadas. Si luego después en lo supranacional de la obra, que es el concello, es la infraestructura general, me las vuelven a juntar, es como tirar la bolsa amarilla en el contenedor verde. O lo hago bien, los demás tienen que hacerlo bien también. Digo yo, no sé si esto hablo de todos, no de ustedes. En general, todos tendríamos que hacerlo bien. Y si el Concello de Coirós no lo hace, pues habría que decírselo. Por lo menos, a lo mejor que no lo saben. Es decir, tienen que hacer deberían hacer esto. ¿Por qué? Porque la construcción medioambiental del 2021, el agua de la lluvia se recupera, ¿entiendes? Y las fecales van para otras cosas, para regadío, para otras... Pero hay diferentes utilizaciones de las diferentes aguas. Y no tiene por qué ir el agua limpia de pluviales a la depuradora, que también está consumiendo más y gastando más, aunque lleve, que estoy de acuerdo, gasoil y cosas de esas, que no, eso está claro. No sé, es un tema que habría que hablar más, a lo mejor es en otro debate, en otro sitio, pero que yo entiendo que la separación de pluviales y fecales es súper importante, nada más. Apoyamos la moción y nada más, muchas gracias. Moitas grazas, voceiro socialista. Ben, simplemente aclarar, cando falei de que noutros concellos se estaban, non se ia a redes separativas, non estaba xustificando nada, todo o contrario. O que informei é que aquí, en todas as actuacións que estamos a facer, é renovar redes separativas nos casos de que non exista esa rede separativa, de facer esa rede separativa. Polo tanto, cando falaba do exemplo dunha zona de Lugo, estaba dicindo que hai varias teorías, hai varios opinións ao respecto que difieren. Nós aquí o que estamos a facer é levar a cabo unha rede separativa. Sí que somos conscientes da existencia de verquidos, pero a voceira do bloque, multitude. Eu gustaríame que os houvese aí enumerado, non? Para
a ver de que verquidos son eses que vostedes teñen inventariados, porque así tamén nos poderían botar unha man, pero é moito máis vendible publicitariamente decir somos coñecedores de multitude, pero non decir cales. A maioría destes están totalmente identificados por punto de control de verquidos da Xunta de Galicia. O máis grave é o de Bartolomé Cosío, que se corrixirá con esta obra. Todos somos coñecedores que existe un na Rúa do Pozo e outro na Rúa dos Ángeles que se solventaría co Plan Mandeo e unha Pontevella que ninguén é coñecedor de onde ven ese verquido a través dunha rede probablemente da época medieval que a saber é un traballo de chinos. Haberá unha calicata e a saber que vivenda do casco histórico é a que está conectada a esa rede. Non se pode mirar con ningún tipo de cámara, habería que ir a todas as vivendas a botar tintes e esperar que se chegase. Houbo sospeitas de varias zonas, se fixo iso, pero non se detectou. A ver se a través deste plan director que está levando a cabo a Xunta de Galicia se detectan esta cuestión ou outras que poidan surxir. Están facendo un traballo exhaustivo, están levantando toda a rede, están levantando todos os pozos de saneamento, están levantando todos os pozos de pluviais, están facendo unha radiografía de toda a rede. De aí se van a desprender que necesidades temos que ser prioritarias e buscar a fonte de financiamento para ela. O tema do suministro da ETAP, todos somos coñecedores que na época posterior ao verán, con esas primeiras choivas, despois dunha época de seca, é constante a aparición de turbidez. Aquí romper unha lanza a favor dos traballadores e das traballadoras do servicio de tratamento e depuración desta agua, da potabilizadora, porque en ningún momento houve que interrumpir o servizo. Traballaron arreo as 24 horas do día, os días que fixo falta para solventar a problemática, e con esta actuación na ETAP unha das cousas que se consigue é corrixir esa turbidez. Outro das problemáticas que hai na EDAR é a influencia das mareas. Penetra moitísima cantidade de auga procedente das mareas, auga salgada, na propia EDAR. Polo tanto, está sobresaturada o seu funcionamento. En ningún momento se veu perigar a capacidade de depuración, pero é outra cousa a ter en conta. Como tamén é outra cousa a ter en conta a nosa orografía. Vemos como no Carregal hai veces que rompe a tubería de fibrocemento porque a presión da auga é de 12 kilos e é tan alta porque hai que levala hasta a condominia. Polo tanto, é outra cuestión a ter en conta, e nese 2018, con esa sectorización e esa aplicación de bombas reductoras, conseguiuse paliar o efecto desta presión. Insisto, a nosa abstención, a noso voto en contra, porque non se nos permite votar por separado, e se isto fose unha moción constructiva, non se sustentaría nunha mentira e nunha difamación tan temeraria como acusar de que unha rotura de auga potable orixinou un vertido de augas fecais. Nada máis que engadir. Ben, pois que se someta a votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Ben, pois esta moción queda rexeitada co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego e o Partido Popular e o voto en contra do Partido Socialista. Punto seguinte. Rogos e preguntas. Damos lecturas as respostas ás preguntas do pleno anterior. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, respostas ás preguntas do BNG. Sobre as podas. Os traballos de podas realízanse seguindo criterios e indicacións de técnicos especializados. Respecto á pasarela metálica do pasatempo, a decisión sobre as medidas a tomar a cabo polo goberno local con respecto ao futuro da pasarela metálica do pasatempo
adoptarase en función das indicacións e as conclusións do plan director do parque que está realizando a empresa que gañou o concurso convocado para tal efecto por parte da Xunta de Galicia. Sobre a programación de Nadal. O Goberno local deseñou a campaña de Nadal tendo en conta os criterios e as opinións dos técnicos e das técnicas municipais e as achegas e colaboracións das entidades asociativas do noso concello e que veñen colaborando puntualmente na programación do Nadal. Respecto á cubrición da zona infantil do pasatempo, calquera decisión que afecte as instalacións do pasatempo adoptaránse en función das indicacións e as conclusións do plan director do parque que está realizando a empresa que gañou o concurso convocado para tal efecto por parte da Xunta de Galicia. Sobre os alcorques en Pintor Seijo Rubio, a dirección facultativa da obra comprobou que os alcorques metálicos instalados na dita rúa foron construídos segundo o proxecto de obra e cumpren co normativo ao respecto. Respostas ás preguntas do Partido Popular. Respecto ao Museo das Mariñas, debido a unhas obras necesarias, o museo pechouse antes da pandemia e a súa apertura realizarase en canto os medios humanos dispoñibles o permita. Sobre o complexo San Roque, o Concello de Betanzos descoñece esta situación. Non obstante, encargou aos servizos técnicos municipais a apertura dun proceso de indagación sobre a cuestión que vostedes afirman. O Goberno local, cumprindo os acordos do informe proposta de incumprimento por parte da Mercantil Complejo San Roque Sociedade Limitado, no pleno do pasado mes de abril, presentou a demanda contra a dita mercantil o 28 de outubro do presente. Nada máis. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas. Preguntas ao pleno de 30 de novembro de 2021. Primeira, o pasado 6 de novembro coñecíamos a través dos medios de comunicación que a empresa propietaria do edificio da antiga fábrica da luz de Betanzos comezaba os traballos para trasladar o transformador que alberga no seu interior. Desde ese momento podemos observar como se están a realizar movimentos de terra con maquinaria pesada nos laterais dos muros do edificio, catalogado como ben de interese cultural, e unhas obras que poderían ser moi agresivas e daniñas para a estrutura do inmóvel. Foi presentado un proxecto de obra para os mencionados traballos ante a Dirección Xeral de Patrimonio da Xunta de Galiza. De ser así, recóllense nese proxecto os posibles danos que estes traballos lle poderían ocasionar á estrutura do edificio? Cales son os prazos estimados de duración das actuais traballos e cando se prevé que comecen os labores de estabilización e recuperación da fábrica da luz? Por que non se trasladou información sobre esas obras á veciñanza e aos grupos da oposición? Solicitamos, por favor, copia do mencionado proxecto das licencias e permisos para levar a cabo a mencionada obra. Segunda pregunta. Na Feira de Santos do 1 de novembro de 2021, as persoas que camiñábamos polo casco histórico asistimos ao lamentable espectáculo de observar como se pedía documentación e se instaba a recoller os seus instrumentos o músico Roger de Flor. O mencionado cantante estaba a interpretar os seus temas nunha zona peonil, en que non interrompía o tránsito das persoas, nunha vila completamente ateigada de xente pola celebración da feira, especialmente na Praza do Campo e nas súas zonas colindantes. En que normativa ou ordenanza se baseou a Policía Local para percibir este intérprete? En que se basean para dicir que propiciaba as aglomeracións de xente no día dunha das feiras máis concorridas do ano? Vaise materializar a ameaza de sanción contra este músico? Terceira pregunta. A comezos da década de 2000, a Xustiza condeou o Concello de Betanzos a indemnizar o promotor dunha obra de vivenda situada no barrio da Ribeira e a converter o mencionado solar nunha zona verde. Desde ese momento, no BNG vimos presentando diferentes iniciativas plenarias para que se execute esta sentenza, se derruben os restos da estrutura e se construa a mencionada zona verde de Lecer. O Goberno local respondeunos a estas solicitudes que se necesitaba un proxecto técnico para o mencionado labor e que se necesitaban fondos nos orzamentos para levar a cabo os traballos. A día de hoxe seguimos sen saber nada do mencionado proxecto e descoñecemos os prazos para levar a cabo a obra, ao tempo que a estrutura se segue a deteriorar de maneira imparável. Por tanto, en que momento se vai presentar o proxecto técnico para o derrubo da estrutura e a súa conversión en zona verde? Hai previstos fondos no orzamento 2022 para a elaboración do mencionado proxecto para a execución da obra? Cuarta pregunta. As veciñas e persoas usuarias do Parque da Praza Alfonso IX transmitíronnos as súas queixas polo estado do parque infantil da mencionada praza, así como pola limpeza da propia praza e das súas inmediacións. O parque infantil presenta un claro estado de deterioro en que destaca o mal estado da fonte pública. Así mesmo, os escudos das 7 provincias do Reino de Galiza volven necesitar limpeza e mantemento. No entanto, o aspecto máis insalubre é o que se aprecia nas escaleiras que unen a mencionada praza coa Rúa do Valdoncel, onde a suciedade é abundante e mesmo se poden ver restos de produtos de carácter íntimo e de lixo.
Valoran vostedes levar a cabo traballos de limpeza e de mantemento no parque e dos escudos da Praza Afonso IX? En que prazos? Vais a levar a cabo unha limpeza exhaustiva das escaleiras antes mencionadas? E en que prazos? E por último, desde hai uns días, as persoas que pasean polo barrio da Ribeira amosan as súas queixas polo verquido que se está a producir nas tubaxes da ponte peonil que une o malecón coa outra beira do río na zona do Parque Pablo Iglesias. Existe unha fuga das tubaxes onde cae auga sucia e cun cheiro no segundo. Van vostedes reparar este outras fugas similares que se producen nas tubaxes do sistema de augas fecais da zona e en que prazos? Moitas grazas. Voceiro popular. Gracias, señora alcaldesa. Grupo Municipal Partido Popular de Betanzos, rogos e preguntas del noviembre del 2021. Primera, ao longo do mes pasado e o que vai deste, foron numerosos os veciños que, sobre todo nas zonas de Bravío, Martinete, Farragoto, Guiliade, Castro, Touriñao, etc., que nos trasladaron a súa preocupación e malestar polo estado de abandono no que se atopan moitas parcelas e que afectan as fincas e vivendas colindantes de moitos destos veciños. Rogamos ao Executivo Municipal a que a maior brevidade leve a cabo as xestións necesarias para facer unha revisión xeral sobre estas situacións no noso municipio e actuar para susanalas, xa que se trata de escenarios frecuentes na parte rural, pero que tamén se está a dar na zona urbana. 2. A praza ubicada no inicio da rúa Pintor Seijo Rubio, onde actualmente se atopan as oficinas do Servicio de Recaudación da Deputación da Coruña, cal é a súa titularidade? No caso de que este espacio sea de titularidade municipal, en que data se leva a cabo a recepción desta? Vamos, cando se recepcionou a obra. Rogamos á Concellería correspondiente que nos dé traslado, no caso que así sexa, de toda a documentación relativa á titularidade deste espazo, recepción, datas, informes, etc. O que se poida. 3. En decembro de 2020, esta corporación aprobou por unanimidade unha proposta desde este grupo para levar a cabo dese grupo para levar a cabo as xestións necesarias para a realización dun censo municipal de maiores que vivan soas no término municipal e donde se especificara aquelas condicións e circunstancias en que se consideraran pertinentes a fin de dispor da información máis actualizada e completa posible para suministrarlle as liñas de axudas ou facilitarlle os recursos públicos dos que poideran ser beneficiarias estas persoas, para que desta maneira mellorar a calidade de vida dos seus fogares e poder evitar situacións de risco. En que situación se atopa este acordo aprobado por unanimidade? Que pasos se deron ata o día de hoxe dende a súa aprobación? 4. O estado do firme da calle da rúa, Emilio Romai, presenta dende hai tempo bastantes irregularidades no tocante á súa pavimentación, especialmente nas zonas de acceso á rede de saneamiento e outras que provocan o malestar e queixas dos usuarios e posibles perxuicios dos vehículos que diariamente circulan por esta vía. Este vial fora renovado no mandato anterior e xa provocara certas incidencias ao respecto, tanto nos plazos como na súa execución. Por elo, rogamos ao goberno local que, na medida do posible, leve a cabo a reparación das zonas afectadas, xa que, como saben, trátanse dunhas das arterias principales da vía. Nada máis, moitas gracias. Ben, pois, sen máis temas que tratar, levantamos a sesión. Moitas grazas a todas e a todos e boa noite.